Ben, bos días a todos e a todas. Vamos dar comezo á sesión do Pleno da Corporación, a sesión ordinaria correspondente ao mes de abril. O primeiro punto da orden do día, como de costume, é a aprobación da acta anterior, da acta número 5/2024 do Pleno en sesión ordinaria do 4 de abril do 2024. Non sei se hai unha consideración sobre a acta. Sí. Hai un erro que despois, a rematar, digo yo, un erro ortográfico nun punto, depois digo checar, en vez de poñer 15/17, puxestes 156/17. Despois indico che onde está a erro. Despois a acta, ao ser por vídeo. Pasamos á votación da acta. Votos a favor? Hai nun dos epígrafes da acta que marca que fai alusión ao presuposto 2025 e non sabemos se fai alusión realmente ao presuposto do 2025 ou fai alusión ao presuposto do 2024 nun informe que se presenta no estudio de viabilidade económica do 2024-2027, creo que é. Simplemente para corroborar se fai referencia, porque remarca actualmente a Corporación está traballando na elaboración do orzamento 2025, polo que tomarás en base aos orzamentos prorrogados. Vale, ok. Pois, advertidos eses erros, pasamos á votación. Votos a favor da acta, unanimidade. O segundo punto da orden do día é a ratificación se procede da resolución da Alcaldía número 280/2024 de 25/3/2024, ratificada pola resolución da Alcaldía 368/2024 do 24 de abril do 2024, relativa á aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Boiro, Rianxo e Pobre do Carameñal para o desenvolvemento do programa de emprego para persoas mozas incluídas no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil denominado Xuventude 1. Fai unhas semanas tivo lugar a publicación da denominada Orde do 7 de febreiro de 2024 pola que se establecen as bases reguladoras das axudas e subvencións para a realización de programas de emprego para persoas mozas incluídas no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil. Neste caso, como con outros, nós non temos, o Concello de Rianxo non pode optar por si mesmo este tipo de subvención neste momento porque se require un ratio de persoas en situación de desemprego, en paro, do que, afortunadamente, xa non temos. Entón, hai que concurrir de maneira conxunta con outros municipios. Entón, nesta ocasión, o Concello de Boiro, a través do seu alcalde, propúxonos concorrer de maneira conxunta á axuda, xunto co Concello da Pobra do Caramiñal, para formar, no caso de que nos concedan a axuda, a 15 mozos e mozas no ámbito das novas tecnoloxías, fundamentalmente no que ten que ver con reparación de equipos informáticos, actualización dos mesmos, etcétera. Por tanto, o que se fixo, tamén atendendo aos prazos establecidos na orde para a solicitud de subvención, foi a asinatura dese convenio por parte da Alcaldía, solicitándose, por tanto, unha axuda por importe de 408.213,30 euros, aportando, entre os tres municipios antes mencionados, o de Boiro, o de Rianxo e o da Pobra, un total de 5.800 euros distribuídos do seguinte xeito: 2.800 euros o Concello de Boiro, 1.500 o Concello de Rianxo e 1.500 o Concello da Pobra. Este reparto, xunto coa iniciativa da proposta, que foi, insisto, do Concello de Boiro, e o feito de que asumira este Concello a xestión administrativa de todo o proceso, explica tamén que as prazas, no caso de que nos dean a subvención que está por ver, se repartan do xeito que se indica na proposta de ratificación. Sen embargo, a formación impartirase nos tres municipios da maneira na que se estableza, unha vez que, insisto, de ser o caso, nos den a subvención e se organice o traballo, pero prevese que a formación se imparta nos tres municipios, nas instalacións que os municipios teñen a tal fin, cos equipos informáticos necesarios, etcétera. Por tanto, o que se trae é a ratificación deste convenio, que non é máis que concurrir de maneira conxunta
a unha subvención que no caso de que non la dean os dará a oportunidade a formar a unha xente de persoas novas en situación de desemprego e que tamén lle ven a dar continuidade ao traballo conxunto que xa se está dando neste ámbito entre os consellos mencionados a través do Plan Integrado de Emprego ao que tamén concurrimos de maneira conxunta e afortunadamente non lo deron e se está xa traballando. Por tanto, pois permítenos, por un lado, esta colaboración optar a este tipo de subvencións que de maneira individual nin nós, nin o Consello de Pobra poderíamos, si o Consello de Boiro pola súa situación de persoas en desemprego e demais. Neste caso, ademais, a xestión da mesma asumiría o Consello de Boiro a través do seu persoal técnico, pero a vontade de colaboración e a vontade de traballo conxunto vai máis alá disso. Non me lío máis, recórdolle simplemente que, dado que o que se fai tamén é encomendar, neste caso, ao alcalde de Boiro as xestións oportunas para o desenvolvemento do convenio, a aprobación, a ratificación ten que ser aprobada por maioría absoluta para que teña validez. Doulle a palabra aos grupos. BNG. Boas tardes á corporación, a xente que non está vendo da casa, e o público existente. O Grupo Municipal do BNG coincide cos obxectivos e coa finalidade que se pretende neste convenio cos concellos de Boiro, Rianxo e Pobra. O noso grupo entende que é prioritario poñer en marcha programas de integración laboral destinados ás persoas mozas, polo que, como se di, identifícase tanto cos obxectivos xerais como co propio proxecto da xuventude. Aínda que temos que anotar a escasa información que por parte do Goberno se dou a información que recibimos deste proxecto. Na comisión correspondente apenas aportaron máis que informacións xenéricas do que se vai realizar. É dicir, non se aclararon as actuacións que se pretenden facer. Que se pretende facer? Actuacións sobre as edificacións públicas que existentes ou unha cooperación coas actividades que se desenvolven na mesma. En todo caso, a pesar da limitación da información, o BNG coincide co que se vai a aprobar. Agora ben, o noso grupo non pode respaldar e apoiar que se nos trea a consideración do Pleno un asunto que, por deficiencias procedentais graves, omisión da función interventora do Pleno da Corporación, resulte ser, segundo o informe de intervención municipal, unha actuación nula de pleno dereito. Entendemos que estamos ante un grave acto polo que supón de risco para o desenvolvemento do seu propio proxecto. É grave tamén polo que se supón como procedimento que non respecta as normas previstas. Non nos parece justificado nin adecuado que se propoña ao Pleno da Corporación que tome en consideración e que apoien as situacións que a intervención municipal afirma está dentro dos supostos da nulidade de pleno dereito. O BNG, como xa dixen, concorda con esta finalidade deste convenio, do que se pretende, pero non podemos apoiar este procedimento, polo que nós, neste punto, imos absternos. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Noso Grupo Popular estamos de acordo en todas estas propostas que fomenten o emprego xuvenil. A franxa de idade deste plan era para xovens de maiores de 18 anos e menores de 25 anos. É unha franxa de idade que sí que ten faltas formativas. Este plan pensamos que pode solventalas. O que non estamos de acordo co procedimento como se seguiu, xa que se aproba por alcaldía e despois traes a pleno. Previamente, eu penso que debería haberse valorado entre os grupos de goberno esta opción e tamén votamos en falta a pouca ambición do Concello de Rianxo por aspirar a captar máis alumnos.
Este é un proxecto moi interesante, é unha partida económica de máis de 400.000 euros, da que se benefician 4 alumnos de Rianxo, 7 de Boiro e 4 da Pobra. Consideramos que o Concello de Rianxo podría aproveitalo e sacar máis, poder ter máis alumnos, aportando un pouquiño máis de capital. Está aportando 1.500 euros por 4 alumnos. Se se puderan conseguir máis alumnos, pois sería máis interesantes. E botamos en falta tamén a capacidade de liderazgo de Rianxo. Gustaríanos que Rianxo pois fora a sede e o promotor deste proxecto e non quedar relegados a un segundo plano. Vamos a apoialo, vamos a votar a favor, pero o dito, a forma de tramitalo non nos está gustando e pode sentar precedentes. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Saudar a toda a veciñanza que nos ven das súas casas e os aquí hoxe presentes. O debate non é decidir se o proxecto é adecuado ou non, ou se é de interés para a veciñanza de Rianxo ou non. Eu creo que nesos debemos de estar todos de acordo que todo tipo de iniciativa que fomento o emprego e máis en esa franxa de idade ten que ser tratado coa consideración que corresponde e así debíamos haber feito. O que discutimos non é a aprobación dun acordo por parte do Pleno de Rianxo. O que estamos intentando é darlle carta libre ao Goberno de Rianxo Común para que tome as decisións que considera oportunas e que faga os procedementos da forma que considere oportuna. Refrendamos as palabras do voceiro do BNG, onde hai unha serie de procesos administrativos que non son os correctos, e tampouco hai a parte política, tampouco lle corresponde. A convocatoria do 23 de febreiro, se mal non recordo, creo que tiña que estar, polo que se comentou en comisión informativa, o día 25 de marzo era a data límite para presentar o proxecto, e votamos de menos que dende o 25 de marzo hasta o 25 de abril non houbera ningunha exposición, sabendo que requieren maioría absoluta para poder aprobar este proxecto, que non houbera exposición. Se lle reclamou en comisión informativa a voceira de Rianxo en Común, que dirixía a comisión informativa en ese momento, que nos aportara o proxecto, que nos aportara o anexo 3, onde realmente se ve un pouquiño cales son as líneas do proxecto. Faise mención de que se van a facer actuacións en Rianxo, pero non sabemos nin en que forma, nin en que sentido, nin sabemos realmente en que consiste o proxecto. O que vostedes nos propoñen aquí hoxe a esta corporación é que levantemos a man, porque o considera así Rianxo Común, porque entende que é un proxecto que é beneficioso para Rianxo, pero a oposición non temos información ao respecto. E nos xenera dúdas no sentido de por que optamos por 15 e non por 16, sendo 16 o número máximo. Cal é o condicionante para non optar por unha plaza máis? Na convocatoria facías alusión a que unha das puntuacións que permitía optar a esa subvención era a condición de concello emprendedor. Boiro tena, Rianxo tena e Dodro tamén a ten, sendo tamén un concello limítrofe. Non entendemos por que non se fan ese tipo de valoracións se neste caso concreto Pobra, por exemplo, non dispón dela. Solamente poderán ser seleccionadas aquelas persoas que figuren como beneficiarias no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil. Necesitamos información ao respecto para poder valorar realmente cal é ese reparto de plazas, se lle corresponden a Boiro a 7, se lle corresponden a Rianxo a 7 ou se lle corresponderían a Pobra a 7. Cantas persoas ten inscritas Rianxo en ese registro? Hai participación de tecido empresarial no proxecto? Hai algunha empresa que participe? Porque entendemos que o interés que poida ter algún concello é que beneficiara a participación de xuventude no seu concello, e entendemos que Rianxo tamén ten que ter esa ambición de que a xente que viva en Rianxo de 18 a 25 anos pois poida desenvolver a súa vida perfectamente en Boiro en Rianxo, e teñamos os recursos necesarios para poder velar por eso. Son moitos os peros que lle poñemos ao proxecto, e vamos a manter a nosa situación, vamos a manter a nosa postura que tivemos en comisión informativa, porque hai que poñerlle un freno a esta situación que vimos manifestando
ao longo destos meses, onde non se nos transmite a información de forma correcta. Lamentamos un poquinho a situación que se transmite desde o BP, cando en comisión informativa manifestaba unha posición totalmente contraria, e hoxe, bueno, pues nos transmite esa sensación de voluntarismo que realmente non fixo así e non manifestou así. O noso voto vai ser a abstención, como así o manifestamos, e o faremos co ánimo de que o proxecto que plantexe Rianxo Común nun futuro pois sea participativo e que sea explicado de forma consistente e insistente ao resto de partidos políticos. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias. Ten a palabra a voceira do Grupo do Goberno. Gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Desde o Grupo Municipal de Rianxo Común vemos con bons ollos este programa de emprego porque, por unha banda, ven a dar resposta á situación sociolaboral presente na nosa comarca do Barbanza, dáselle deste xeito a posibilidade a que 4 mozos e mozas de Rianxo en situación de desemprego que estean inscritos no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil amplíen a súa formación, abrindo así novas portas ao mundo laboral. Pero, ademais, por outro lado, a firma deste convenio fortalece, como xa mencionou anteriormente o alcalde, fortalece aínda máis as relacións entre os distintos concellos da comarca, independentemente das cores dos equipos de goberno dos distintos concellos, no que ten que ver con política de formación e emprego, como xa mencionaron, como se está levando a cabo co Plan Integrado de Emprego. Polo tanto, Rianxo Común non pode votar en contra, o voto será favorable. Moi ben, moitas grazas. O que estamos facendo unha cousa habitual e que se fixo durante a legislatura anterior en numerosas ocasións, que é ratificar polo pleno un convenio avanzado por resolución da alcaldía, tanto que o plazo da subvención así o exixía, e non parecía oportuno convocar un pleno extraordinario e urxente para poder facer a cabo esta cuestión. En todo caso, o que se está ratificando é pedir unha subvención que haberá que ver se non la dan, e a partir de aí hai marxe para falar e para o desenvolvemento do mismo. Os obxectivos xa se explicaron, están tamén recollidos no convenio. Creo que é un proxecto interesante para o Concello e, ademais, máis interesante aínda, como salientaba a voceira do Grupo do Goberno, ven a fortalecer esta colaboración que se está dando no ámbito da mancomunidade para desenvolver políticas de creación de emprego e políticas de formación. Entón, nese sentido, alegrámonos que haxe esta boa sintonía entre os gobernos da comarca e que podamos seguir avanzando. Pasamos á votación, entón, votos a favor da ratificación. BNG, Partido Popular. Abstencións. Perdón. Abstencións, Partido Socialista e BNG. Antes, xa está tomado. Pasamos ao punto terceiro da orde do día. Que é a dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno que aí teñen indicadas. Por un lado, as resolucións da Alcaldía ditadas dende o día 1 de marzo de 2024 ata o 31 de marzo de 2024, que comprenden os números do 196 ao 291, e dase conta tamén das actas de Xunta do Goberno, da acta número 5 da sesión ordinaria do 7 de marzo e da acta número 6 da sesión ordinaria do 21 de marzo. O punto cuarto da orde do día é unha moción de rexeitamento do Concello de Rianxo ao proxecto de industria téxtil a base de celulosa que se pretende instalar no Concello de Palas de Rei. Teñen a palabra os grupos propoñentes da moción. Boas tardes, son Dolores Gómez, e vou ler en nombre do sector pesqueiro e acuicultor de Rianxo a moción. Para amosar o rexeitamento deste Concello o proxecto de industria textil a base de celulosa que se pretende instalar no Concello de Palas de Rei pola súa afección ao medio ambiente do Ulla e da Ría de Arousa, e dar apoio ao sector do mar da ría para que se tomen as medidas necesarias para enfrontar a situación crítica que padecemos. O 4 de marzo de 2024 publicábase no Diario Oficial de Galicia un anuncio da Consellería de Economía, Industria e Innovación a través da Secretaría Xeral de Industria, sometendo a información pública a solicitude de autorización ambiental integral
o estudio de impacto ambiental e a declaración de utilidade pública o proxecto para a implantación dunha industria de fibra textil a base de celulosa e as súas infraestructuras asociadas. Dito proxecto foi declarado proxecto industrial estratéxico por acordo do Consello da Xunta de Galicia o 29 de decembro de 2022 para implantar no Concello de Palas de Rei. Dito proxecto consideramos que afectará gravemente ao patrimonio cultural e natural da comarca do Ulloa e limítrofes. Así mesmo afectará as augas ao envelenar con compostos químicos e materia orgánica tanto o río Ulla como a ría de Arousa. A SEMADE vai emitir gases contaminantes que estragarán cultivos e afectarán directamente a saúde das persoas e da terra. A implantación desta fábrica repercutirá dun xeito negativo sobre o tecido socioeconómico da base hidrográfica da ría de Arousa, provocando a perda de postos de traballo, a desvalorización das terras e das pymes e favorecendo o despoboamento. Pretenden instalar dúas factorías, unha para elaborar 400.000 toneladas ano de celulosa solúvel e outra que transformará a celulosa solúvel en fibra textil, Liocel, unhas 200.000 toneladas ao ano, a só 2 km do Camiño de Santiago. Polas verteduras que estiman no proxecto e debido ao estado do encoro de Porto de Mouros a 1,5 km do punto de vertido, será unha industria contaminante de augas que requerirá grandes cantidades de auga, enerxía e eucaliptos, ademais do intenso tráfico rodado que virá asociado ao transporte de madeira e do produto. O proxecto ocupará 366 hectáreas, destruindo hábitats de altísimo valor ecolóxico, incluídos na proposta de ampliación da rede Natura, con poboacións de especies protegidas, destacando 3 delas, catalogadas en perigo de extinción en Galicia: Armeria merinoi, Santolina melidensis e Leucanthemum galeficum, endemisos estritos das serpentinas do centro de Galicia. A eucaliptización será a nova paisaxe do centro de Galicia, xa que se precisa dunhas 60.000 hectáreas de eucalipto, 4.000 hectáreas ano, por 15 anos que tardan de promedio en medrar. Estas árbores consumen unha elevada cantidade de auga, 20 veces máis que carballos ou castiñeiros, e son especies pirófitas, razón suficiente para a prohibición das novas plantacións en Portugal, despois dos gravísimos incendios forestais de 2017, onde perderon a vida deceas de persoas. A solicitude de concesión de auga, 75 anos para a captación de auga é de 640 litros segundo, máis de 46 millóns de litros diarios. Isto é superior á cantidade, 600 litros segundo, que o proxecto de Augas de Galicia impulsa para mellorar a captación en Padrón, para abastecer as 93.000 persoas das marxes da ría de Arousa. Sendo o consumo promedio de auga en Galicia de 130 litros habitante día, Green Fiber empregará a mesma cantidade que 353.850 habitantes día, cantidade superior a que consumen os habitantes da provincia de Lugo nun día, isto nun escenario de cambio climático e de secas cada vez máis frecuentes. Hai que salientar que máis do 65% da auga que toman do encoro volverá ao río contaminada con químicos e materia orgánica, deteriorando aínda máis a calidade da auga ao longo do río Ulla. A calidade da auga que vai chegar á ría de Arousa será claramente menor. Menos auga e máis contaminación. Isto vai afectar dun xeito radical á biodiversidade e productividade de mariscos da ría de Arousa. Sobre todo neste momento crucial no que hai menos nordés e menos afloramento, o que significa menor renovación das augas da ría e maior debilidade do marisco. Unha ría que é fonte de riqueza e de emprego para milleiros de persoas reais, nas conserveiras, no marisqueo, na acuicultura, na pesca artesanal, e que non podemos nin queremos prexudicar. Esta fábrica será unha macrocelulosa de produción non sostible, depredadora dos nosos recursos e que consumirá e degradará un ben esencial para a nosa vida, a auga. A SEMADE destruirá áreas de excepcional valor ecolóxico, producindo un grande impacto na área central de Galicia e na ría de Arousa. Ante o crítico retroceso productivo da ría de Arousa dos últimos anos, o que precisa o sector do mar son medidas estruturais que garantan a calidade das augas do medio mariño. 1. Plan de regeneración dos bancos marisqueiros. 2. Plan de saneamento integral da ría. 3. Cambio da normativa de augas que obriga a regulación e publicidade do protocolo dos desencoros.
4. Plan de control das verteduras a ríos e rías. E SEMADE, medidas socioeconómicas ata que se recupere a actividade. 1. Exención das cotas da Seguridade Social por parte do Estado para todos os mariscadores e mariscadoras. E con cargo á Xunta de Galicia pide axudas directas do salario mínimo interprofesional a todos os mariscadores e mariscadoras compatibles coa regeneración dos bancos marisqueiros. Axudas directas á cadea do sector do mexillón polas perdas dos exercicios 22 e 23, produtores, cocedeiros, depuradoras e fábricas de conserva. Axudas directas ás confrarías con actividade marisqueira para manter os postos de traballo. 5. Axudas aos sectores indirectamente afectados, como os comercializadores de marisco, entre lonxas e depuradoras que traballan por comisión quilo e aos traballadores de depuradoras e transformadoras. Polo exposto, solicitamos ao Pleno da Corporación Municipal que adopte os seguintes acordos. 1. Amosar a Xunta de Galicia o rexeitamento do proxecto para a implementación da industria de celulosa, de fibra textil e as súas infraestructuras asociadas, promovido por Green Fiber SL. 2. Instar unha declaración negativa para a non autorización ambiental integrada, así como do estudio de impacto ambiental. 3. Demandar a non declaración de utilidade pública. 4. Reclamar ao delegado do Goberno en Galicia a exención das cotas da Seguridade Social por parte do Estado para todos os mariscadores e mariscadoras mentras non se volva a actividade e que o Goberno Central actúe para impedir o uso dos fondos europeos para o proxecto da celulosa Green Fiber SL no río Ulla. 6. Reclamar ao Concello de Pesca con cargo aos fondos da Xunta de Galicia axudas directas do salario mínimo interprofesional a todas as mariscadoras e mariscadores compatibles coa regeneración dos bancos marisqueiros ata que se recupere a actividade. Axudas directas á cadea do sector do mexillón polas perdas dos exercicios 22 e 23. Axudas directas ás confradías con actividade marisqueira para manter os postos de traballo e axudas aos comerciantes e traballadores de depuradoras e transformadores. Reclamar ao Presidente da Xunta de Galicia un plan integral para a Ría de Arousa, con financiación da Xunta, Estado e Unión Europea, que incluya a regeneración dos bancos marisqueiros, saneamento integral, control das verteduras e regulación e publicidade do protocolo dos encoros. Isto é todo. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Antes de pasar ao debate, dado por exposta a proposta, debemos ratificar a inclusión da mesma na orden do día. Votos a favor da ratificación, unanimidade. Pasamos agora ao debate. Benejar. Esta é a mesma moción, como xa falamos na reunión que tuvemos cos mariñeiros hai uns días, a mesma moción que presentamos no pleno pasado o BNG, na que se incorpora unha reivindicación que consideramos moi xusta do sector marisqueiro, e que tamén a nós estas melloras que engaden nesta moción gustaríamos debatilas outro día á parte para ver cal é a situación actual da ría. É dicir, unha moción máis intensa para ver como se topa neste momento a ría. En caso deste de Altri, todos estamos, penso que de acordo que isto é contaminación, non é unha industrialización. Fomos enganados durante máis de 2 anos porque o que se votou no 2020, como dixen xa no anterior pleno, foi a aprobación dunha fábrica de fibras textís. Hasta despois das eleccións, sorprendernos co proxecto dunha macrocelulosa que a súa superficie é 3 veces o que é Ence hoxe en día, unha macrocelulosa que a única función que ten, porque veu para Galiza, porque deixaron marchar de Portugal? Porque Portugal, Altri ten 3 empresas en Portugal. Por que se marchou de Portugal e veu para Galiza? Moi sencillo. No ano 2017, os incendios de Pedrogao Grande supuxeron
unha moratoria na plantación de eucalipto hasta o 2030. Entonces buscaron un sitio donde implantar esta macrocelulosa. Como fixeron todo o montaxe? Buscaron unha pyme galega, montaron Green Fiber cunha sucursal Grenalia para intentar conseguir 250 millóns de euros dos fondos Next Generation. A parte deso, este é unha estafa enorme, porque a parte do que supón para os 3 concellos da Bisbarra que nos suministramos da agua do Ulla, este é un tiro para os nosos mariñeiros mariscadores. No ano 2020, desde o ano 2020, 200 mariscadores e mariscadoras tuveron que deixar o seu posto de traballo. Repito, 200 mariscadores e mariscadoras, o 7% do que había en 2020. Isto que conleva? Conleva unhas macrocifras que vamos todos sabendo pouco a pouco, enormes. Van coller do río Ulla 40.000 litros ao día, é dicir, todo o que bebe a provincia de Lugo nun solo día, e van devolver, según as cifras da mesma empresa, 30.000 litros ao río. En mellores condicións, según. Eso sí, a unha temperatura de 27 grados. É dicir, as nosas troitas van estar ben quentes como se estiveran no Caribe. Isto afectará a toda a fauna, a parte do que dixen do mariscadeo, do Grés, da nosa agua. Pretenden tamén unha chimenea de 75 metros de longo. Unha chimenea que estará suministrando azufre, óxido de azufre, nunha zona que é Camiño de Santiago, unha zona que está ao lado dunha rede natura, que a Xunta detivo desde o ano 2008, leva detendo en previsión de todo isto que está montando a través delo. Despois houve cantidad de mentiras. Os empleos parecía que era como os pans e os peixes, multiplicábanse. Primeiro anunciaron 1.500 directos e 6.500 indirectos, e agora xa falan de 500 postos directos e 2.000 indirectos. Está visto que para manter suministrar esta fábrica o que fai falta é eucalipto. Entonces, os nosos terreos en Galiza desaparecerán, volveremos a tipo Australia todo eucalipto. Temos que pensar non só en nós, sino nas nosas xeracións vindeiras. Como xa dixen no pleno anterior, isto penso que debemos todos paralo, unirnos, sea da forza que seamos, mirar por o noso pobo, mirar por Rianxo, porque nos afecta directamente. O noso voto vai ser de apoio á opción. Ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, o Grupo Popular vai se posicionar como se posicionou hasta o de agora. Partindo da premisa que todos os proxectos industriais son interesantes. En Galicia non está para decir que non as industrias é unha comunidade deficitaria en instalacións industriais e son necesarias. Eso non quita que as instalacións teñen que implantarse dun xeito definido, cumplindo a legalidade. Para eso se abriron un período de alegacións que rematou agora o 17 de abril, na que se presentaron diversidade de motivos en contra desta planta. Si é certo que algunhas das cuestións que se din están exageradas, pero sí que é certo que esta industria ten unhas dimensións brutais. A captación de auga e os vertidos sitúanse augas arriba do punto de captación
da marxen da ría da Arousa. Eso é un problema para todos nós. Eso é o que máis nos vota en contra. Nos creemos que a ubicación non é idónea. Si é certo que é unha decisión que escapa ao Concello de Rianxo, son decisións xa supramunicipais a nivel de autonomía, a nivel estatal e a nivel europeo. O reiterado, nós vamos a estar cos veciños de Rianxo, ca ría da Arousa, e vamos a seguir mantendo a posición de voto que xa pronunciamos en plenos anteriores e vamos a votar a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, seguimos co debate que xa debíamos de ter máis que zanjado, porque ao final o proxecto de Altri entendemos que non é favorable. Xa manifestamos por activa e por pasiva ao longo destos meses que iba a repercutir a Rianxo de forma moi negativa e que iba a lastrar xa a mermada economía marisqueira, mariñeira que temos a día de hoxe. O que manifesta esta moción é a crisis intensa que vive o sector e que ve con tristeza e pesar que a Xunta de Galicia está a facer todo o posible para que ese proxecto se desenvolva. Máis alá do criterio técnico, hai unha vontade política favorable por parte da Xunta de Galicia e que en ningún momento se cuestiona a viabilidade do proxecto. Ao contrario, anima a que se siga desenvolvendo, incluso por publicacións que foron vendo en prensa e en diferentes medios, pois manifesta que favorecerá as expropiacións, que incluso pode chegar a financiar o proxecto. Isto que nos dá a ver é que sin ter aínda o criterio técnico, que non sabemos se é favorable ou desfavorable, o posicionamento da Xunta de Galicia é claro e manifesto que quere que ese proxecto se desenvolva, e é totalmente lícito que o sector manifeste o seu rechazo, e é totalmente lícito que o Concello de Rianxo manifeste, como así o fixo, o rechazo a ese proxecto, porque nos afecta de forma moi intensa. Nós xa manifestamos en multitud de ocasións o noso posicionamento e a vontade de que insistades de que é necesario que nos transmitades, como despois explicaremos un poquinho referidos a ese punto 5 e 6 dos acordos, para que realmente se invirta nun proxecto de regeneración da ría e que garanta de verdad o futuro mariñeiro en Rianxo. Hoxe aquí o que manifestades é un SOS, é unha situación insostible que se está a vivir no sector marisqueiro. Son moitos meses sin traballar, moitos meses sin cobrar, e hoxe, ca moción de Áltrico, expoñedes esa situación de gravidade que se está a vivir aquí en Rianxo e que repercutirá de forma negativa nas nosas vidas. Rogamos e vos animamos a que propoñades unha moción exclusiva centrada únicamente en que consistiría esa regeneración da ría de forma integral, porque creemos que é o futuro que lle corresponde a Rianxo se queremos seguir tendo futuro no sector mariñeiro. Invitamos a que desarrolledes os puntos 5 e 6 dos acordos, e a nosa valoración é positiva e apoiamos totalmente. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, alcalde. Este tema xa se tratou en veces anteriores, pero gustaríame resaltar algúns datos que considero que son importantes. No ano 2022, o Consello da Xunta de Galicia declarou o proxecto Gama de implantación dunha fábrica de fibras textís a base de celulosa, presentado pola empresa portuguesa Altri como proxecto industrial estratégico. Esta declaración supón unha serie de vantaxes e facilidades á hora de tramitación do proxecto. A partir da súa declaración como PIE, revelouse que o proxecto finalmente é unha gran fábrica de pasta de celulosa cunha ocupación directa de 366 hectáreas. Pero o único cambio no proceso non só foi senón que a empresa titular do proxecto xa non é a multinacional portuguesa Altri, senón que unha empresa de nova construcción denominada Green Fiber SL. Este cambio supón de titularidade parece responder a numerosas vantaxes para a empresa promotora, e a Xunta de Galicia segue considerando esta empresa como empresa tractora, pois mediante a resolución da Secretaría Xeral da Industria de 11 de xullo de 2023 aprobou o cambio de titularidade do PIE a favor da sociedade Green Fiber e declarouse dita modificación como non substancial. Sen embargo, non cumpre ningún dos requisitos para ser considerada empresa tractora.
Cabe destacar tamén algúns datos que aporta a propia Altri, que as características deste proxecto consisten nunha factoría que ocupará, como xa se falou, de 366 hectáreas, 10 veces máis do que ocupa a celulosa Ence en Pontevedra. A autodenominada biofábrica contará cunha capacidade final total de produción de 400.000 toneladas de celulosa ao ano e de 200.000 toneladas de liocel. Isto requerirá unha potencia de consumo eléctrico de 110 megavatios, unha captación de 46.000 metros cúbicos ao día de auga e un permiso de vertido industrial ao río Ulla de 30.000 metros cúbicos ao día de augas residuais previamente tratadas. Ademais, calcúlase que a pleno rendimento a súa capacidade de procesado chegará a 2,4 millóns de toneladas de eucalipto. Así mesmo, a propia empresa tamén prevé emisións de azufre reducido, óxidos de azufre, óxidos de nitróxeno, monóxido de carbono e material particulado, para o que se instalará unha chimenea de 75 metros de altura como único foco emisor. A elección desta localidade tivo como base, segundo a empresa, a disponibilidade de recurso forestal, de auga e de terreos. A inversión anunciada no Diario Oficial de Galicia é de 900 millóns de euros e a concesión de augas do río Ulla prevese a 75 anos. Polo tanto, a construción desta industria vai a supoñer grandes impactos sociais, económicos e ambientais que xa todos coñecemos, que afectarán gravemente á situación de Ría de Arousa, aínda máis se cabe, polo que, como xa nos posicionamos no pleno anterior ante esta proposta, Rianxo en Común apoiará a proposta. Moi ben, moitas grazas aos colectivos aquí representados polo traballo, por estar hoxe aquí tamén defendendo a moción. Gracias aos grupos tamén, é un orgullo que esta cuestión conte ca unanimidade do pleno da corporación, máis se cabe cando non é así noutros municipios, non? Por tanto, creo que é importante tamén poñelo en valor. Pasamos ás votacións, por tanto, votos a favor da proposta, queda aprobada por unanimidade. Pasamos entón ao punto 5 da orde do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á mellora do firme e a seguridade do paseo marítimo de Rianxo. Ten a palabra para expoñer a proposta o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Entendemos que a emenda á moción fora entregada... Defenda xa dándolle lectura á emenda. Perfecto. Procedemos a facer a exposición de motivos. O Paseo Marítimo de Rianxo é un espazo emblemático e vital para a nosa comunidade que ofrece un entorno privilexiado para o disfrute de residentes e visitantes. Con todo, nos últimos tempos evidenciouse a necesidade urxente de mellorar as condicións de seguridade nesta área, particularmente no que respecta ao pavimento, as barandas da ponte e as táboas do mesmo. Estado actual da seguridade. O pavimento do Paseo Marítimo de Rianxo presenta irregularidades e desgastes que representan un risco para os transeúntes, especialmente para aquelas que poidan ter mobilidade reducida ou para os nenos, nenas que disfruten deste espacio recreativo. Así mesmo, as barandas da ponte están nun estado que non garanta a seguridade necesaria, podendo representar un perigo de caída dende unha altura considerable, supoñendo un risco maior para as persoas que por ali transitan a diario. Por outro lado, as táboas da ponte representan deterioro e falta de mantemento, o que aumenta o risco de accidentes, estando ademais colocadas nun sentido que non garante igualmente a seguridade, provocando riscos graves de caídas. A xustificación da moción vai referida á seguridade dos nosos cidadáns e visitantes. Esta é unha prioridade fundamental para o benestar da nosa veciñanza. Por iso, é imperativo abordar estas deficiencias no Paseo Marítimo de Rianxo para evitar posibles incidentes que poderían evitarse con medidas adecuadas. A falta de mantemento e renovación destas infraestructuras compromete a integridade física de quen frecuenta este espacio público. Á vista do anterior exposto, propoñemos a execución das seguintes accións. Primeiro, renovación do pavimento. Débese proceder á renovación completa do pavimento do Paseo Marítimo, asegurando que cumpra cos estándares de seguridade necesarios e proporcionando unha superficie uniforme e segura para os peóns.
Segundo, sustitución das varandas da ponte. As varandas da ponte deben ser sustituídas por outras que cumpran con normativas de seguridade vixentes, garantindo así a protección adecuada dos transeúntes. Terceiro, mantemento e sustitución de táboas da ponte. É necesario realizar un mantemento exhaustivo da ponte, incluindo a sustitución das táboas en mal estado por outras novas e resistentes co fin de garantir a seguridade de quen transita por el. Cuarto, supervisión continua e mantemento regular. Unha vez realizadas estas obras, é crucial establecer un programa de supervisión continua e mantemento regular para asegurar que as infraestructuras se manteñan en óptimas condicións de seguridade ao longo do tempo. A implementación destas medidas non só mellorará a seguridade do paseo marítimo de Rianxo, senón que tamén contribuirá a promover a calidade de vida dos nosos cidadáns e a fomentar o turismo na nosa localidade. Un entorno seguro e ben mantido é un activo invaluable para o desenvolvemento e a reputación da nosa comunidade. Polo tanto, propóñense os seguintes acordos. Instar a Costas do Estado a acometer as obras necesarias para subsanar as deficiencias da ponte do paseo marítimo e o seu paso polo río Té en materia de seguridade e materiais. Instar ao Concello de Rianxo a que elabore un plan de mantemento periodificado e programado ao longo da actual legislatura sobre o firme do paseo marítimo e destine os recursos necesarios propios ou mediante a chega de outras administracións a cambiar o firme do paseo, establecendo as accións programáticas necesarias en base aos recursos disponibles e a previsión de execución que determine o grupo de goberno. Cambiar o tramo que dispón as lousas de pedra, garantindo así un espacio seguro e accesible. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a secretaria antes de dar turno de debate. Sí, tal e como xa se ten advertido nalgunha, na última reunión de portavoces, o contido desta moción, concretamente no apartado segundo, enténdese dende esta Secretaría que debería ser formulado como un rogo ao amparo do establecido no artículo 79 do ROF e, polo tanto, non debería someterse a votación. No caso de que prospere esta moción, e no caso de que supuxera consecuencias xurídicas ou económicas para o Concello, debería procederse á súa revisión de oficio ao amparo dos artículos 47 e 106 da Lei de Procedemento Administrativo Común. Isto xa se comentou na reunión que tivemos de portavoces e no caso de que se traigan mocións con este contido, farase esta advertencia. Nos, en principio, vamos a debatir a moción, inda que apoiamos o que acaba de decir a señora secretaria, para que unha moción a aprobemos e quede nula e non se ejecute, debatiremos. Para nós, o Paseo Marítimo de Rianxo é un espacio emblemático e vital. Este espazo acusa o paso do tempo. Agase un anaco, un trozo que foi na corporación anterior, foi remodelado e modificouse. O seu fin fixose moito máis seguro, no que podemos transitar tranquilamente. Tamén lembrar que hai uns meses, dende este pleno, acordamos entre todos de irnos a Costas, solicitando unha entrevista para falar da zona peatonal e mellorar as condicións da zona peonil de Fincheira a Tanxil. Por certo, hai pouco que é unha señora. Entón, aproveitemos esta entrevista tamén para solicitar o que esta moción solicita para o paseo actual. Noutros concellos, Costas ten actuado xa tamén sobre paseos existentes, non sobre novos paseos. Non sei, vamos a apoiar a moción, pero que a salvedade que se refiere a señora secretaria. Opinamos da mesma opinión. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. O Paseo Marítimo de Rianxeira constata un abandono posible, pero un abandono en canto a mantemento. Levano sin actuarse en el, solo se fan así intervencións puntuais, e si é certo que necesita unha rexeneración. Entendemos que os puntos que aquí se marcan están ben, pero, tamén poñemos algún reparo. Por exemplo, no punto 1, renovación do pavimento
total, entendo que vos referides ás zonas que están deterioradas, porque si vamos a cambiar todo o paseo marítimo, bueno, creo que vai ser unha partida económica moi grande, creo que inasumible. Si é certo que temos que instar a costas do Estado a que se poña as pilas, a que invirta en Rianxo, que solucione as deficiencias deste paseo e tamén, como xa comentou Tito, o vocero do BNG, o paseo de Ponte de Fincheira a Tanxil. Eso son actuacións primordiais e que necesitan unha actuación urxente. Aproveito isto, insto ao Concello a que intente solicitar esa entrevista co Departamento de Costas para meterlle man a todo isto. O plan de mantenemento, como digo, é necesario, pero aproveito tamén a recordar que non só pasa isto no paseo marítimo. As instalacións que temos en varios puntos do Concello están en total abandono. Os parkings que temos están en mal estado. Os parques de xogos dos nenos están en mal estado. As estradas están en mal estado por falta de mantemento. Os puntos lumínicos están en mal estado. Necesitamos un plan urxente por parte do Concello, un plan de actuacións e buscar a financiación necesaria para acometer eso. Habrá que buscar recursos e así como nos empeñamos para certas obras, pois ao mellor temos que facer un esforzo e empeñarnos para sacar adiante estas cousas urxentes que ano tras ano siguen na mesma situación e non podemos permitirlo, hai que pegarle un cambio a todo isto. Con todo isto, remito o noso sentido do voto para esta moción vai ser favorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo do Goberno. Gracias, señor alcalde. Bueno, estamos todos de acordo que despois de 22 anos o paseo precisa de moitas melloras, non só de firme e accesibilidade, sino tamén en tipo mobiliario, iluminación, etc. O ano pasado, durante o verán, fixe unha pequena actuación de reparación de bancos e papeleras. Tamén hai que lembrar que no pleno do 7 de febreiro aprobouse por unanimidade destinar 80.000 euros ao cambio de luminarias, que se suma ao proxecto que xa había aprobado anteriormente de cambiar a outra fase. Pero, bueno, despois de facer unha valoración do cambio do firme do paseo e ver que o costo máis ou menos da obra iría sobre €500.000, vese que é inviable cometer esta obra con fondos propios do Concello. Por lo tanto, este tipo de obras van ter que ser acometidas ca axuda de outras administracións. Non, estas propostas teránse en conta a hora de pedir esas axudas. Este tipo de obras é unha boa proposta e, polo tanto, o noso voto é favorable. Moitas grazas. Pasamos... Non sei se quere... Sí. Alégrame ver que hai ese voto favorable pola moción, pero debemos de intentar matizar certas cousas que realmente o coste non sabemos se son 500.000, 400.000, non hai ningún documento que así o demostre. Se vos tenes ese proxecto, sabendo outro día que fomos a comisión informativa, podías haber informado da cuantía exacta, non son datos aproximados. Volvemos a facer alusión a que a moción insta a facelo de forma integral e en un solo proxecto, e para nada, a moción non vai nese sentido. A moción o que vai é a decirlle a costas do Estado que tiña que solucionar de forma urxente aspectos de seguridade, como así xa se lle manifestou nas reunións que tuvemos con eles, e instar ao Concello de Rianxo a que faga un mantemento. Non implica a modificación de unha partida, sino a refrendar algo que entendemos que xa debía estar feito. E o paseo o que acusa é a falta de mantemento. Esa é a realidade. E fan vostedes alusión a que fixeron algún tipo de arranxo no paseo e fan alusión ás papeleras e máis aos bancos. A xente non cae nos bancos.
A xente séntase nos bancos para descansar. Donde cae a xente é no pavimento que temos, nas baldosas que están sin sujeción, nas baldosas que rompen e se levantan. Bueno, ese tipo de cousiñas que esta corporación foi manifestando desde o primer día que destinaran recursos á seguridade, e vai nese sentido, non vai en ningún outro sentido, nin de querer promover que se destine toda unha partida presupuestaria. Non é esa a finalidade, sino poñerlle foco de atención e que vostedes, por favor, destinen os recursos necesarios ao mantemento do paseo marítimo e que pouco a pouco se vaya propoñendo o cambio. E na moción xa facía alusión a que o tramo que se ten que solventar é o tramo que corresponde ao que falta por cambiar a un suelo firme e regular, que é o tramo de Lousas. Co cual, eu creo que a moción está suficientemente explicada como para poder ter dudas en canto a tramos e outro tipo de situacións. Moitísimas gracias. Pero xa estábamos de acordo. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é moción do Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á bonificación do transporte público para maiores de 65 anos ou persoas xubiladas. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Procedemos a facer a exposición de motivos. Considerando que a poboación maior de 65 anos constituye unha parte importante da demografía galega e contribuiu ao desenvolvemento económico, social e cultural da nosa comarca ao longo da súa vida, e recoñecendo a importancia de acceso ao transporte público como componente fundamental para a mobilidade e a calidade de vida das persoas maiores, permitindo a súa participación activa na sociedade, o acceso a servizos esenciais e o mantemento das conexións sociais, e observando que moitos xubilados e pensionistas pola súa situación económica e o lugar onde viven afrontan dificultades para cubrir moitas veces os gastos de transporte público, o que pode limitar a súa capacidade de acceso aos servizos médicos, a actividades recreativas, faladoiros ou outro aspecto de vital importancia para o seu benestar. Debemos ser conscientes da necesidade de implantar medidas que fomenten a inclusión e o benestar dos cidadáns xóvenes e maiores, así como que garantan o respecto dos seus dereitos fundamentais, incluindo o acceso a un transporte público e de calidade, valorando a disposición das rutas actuais e facendo un replantexamento dos sistemas de bonificación aplicado actualmente, xa que as estimacións de datos dos que dispoñemos é posible facer outro plantexamento que repercuta de forma directa na veciñanza. Por iso, é determinante aplicar descontos significativos nas tarifas do transporte público. Establecerase un sistema de descontos significativos ou tarifas reducidas para os colectivos antes mencionados en todos os servicios de transporte público de autobuses que operen en Rianxo, mediante a contratación de bonos mensuais a prezos reducidos. Debemos garantir que o bono de transporte público sexa de fácil acceso e ampla difusión, mediante campañas informativas en diversos medios e mediante difusión da información detallada. Debemos garantir a ampliación das liñas de autobuses de tarde e optimizar as existentes mediante sistemas de reservas, como antes comentamos. Estableceránse mecanismos de seguimento e avaliación para controlar o impacto do bono transporte público para as persoas maiores, co fin de realizar os axustes necesarios para garantir a súa eficacia a longo prazo, así como informar a cidadanía dos resultados obtidos. Queremos mellorar a calidade de vida da cidadanía maior e promover unha sociedade máis inclusiva e solidaria. Polo tanto, propónense os seguintes acordos. Instar ao Goberno de Xulián Bustelo a revisar a política de bonificación do transporte público facendo especial fincapé nos colectivos de xóvenes de entre 16 e 25 anos e maiores de 65. Establecer un convenio co servicio de taxis para abaratar o custe das viaxes ao Centro de Saúde de Rianxo. Instar a Xunta de Galicia a ampliar a tarifa máis 65 máis a tarxeta xoven máis a tarxeta xente nova para o servicio de autobuses urbanos do noso concello. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a secretaria para intervir. Sí, pois igual que na anterior temos que advertir que esta moción debería haber sido presentada como un rogo polo contido que presenta, non debería procederse a súa votación e no caso de que supoña consecuencias xurídicas ou económicas para o Concello debería procederse á revisión de oficio deste acordo. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Como se dixe no pleno anterior, concordo co que acaba de decir a señora secretaria, pero estamos un pleno, hai que debatir, vamos a debatir, pero ao final expoñerei esas razóns. O Grupo Municipal do BNG
coincidimos no sentido da proposta de forzar a función do transporte público de Rianxo. Valoramos tamén de forma moi positiva a proposta de bonificación para persoas maiores de 65 anos. Tamén valoramos a emenda que fixeron, imagino que foi despois da proposta que fixen eu de engadir a xuventú a mocedade na comisión correspondente. Tamén apoiamos a proposta de establecer un convenio co servicio de taxes coa finalidade de abaratar o custo de viaxes ao Centro de Saúde de Rianxo. Non obstante, consideramos que esta moción tiña que vir acompañada de informe sobre a situación actual do transporte municipal, organización do servicio, rutas, periodicidade, número de persoas usuarias que utilizan o transporte público en Rianxo con regularidade. Sabemos e sei que este transporte é deficitario por o número de persoas que o usan diariamente, pero esa non é a razón para que o Concello non teña que subvencionalo como está facendo neste momento. Penso que subvencionalo é un deber que ten que facer o Concello cara aos nosos veciños e a nosa veciñanza, porque iso favorece o comercio e favorece todos os eidos. Outra das cousas que botamos de menos é o custo deste servicio do Concello que, como dixen, na actualidade entendemos que está modificado. Tamén había que ter unha cuantificación do incremento de crédito que supón esta proposta. En consecuencia, igual que fixemos antes que co proxecto do Xuventún e da rectificación, para nós é necesario que para adquirir este compromiso que implica económicamente ao Concello contar co preceptivo informe da intervención municipal, se non queremos que novamente se nos olvida de estar a tomar acordos nulos de pleno dereito, como nos está advertindo. Polo que nós propoñemos aplazar a toma de consideración deste asunto e poder contar co informe da intervención municipal. Polo tanto, o Grupo Municipal do BNG, sen este informe, non vai a poder apoiar a moción. En todo caso, absteríamos. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. O Grupo Popular de Rianxo non ten falta un plantexamento serio e real do transporte público aquí no noso Concello. É necesario facer unha análise real, seria da situación actual e aportar ideas para mellorar as rutas, a periodicidade, a capacidade de uso, as franxas horarias, para melloralo realmente e que teña un uso cotidiano e non esporádico como sucede actualmente. Por parte do Concello xa se está subvencionando as líneas de autobuses porque son deficitarias. Na comisión creo que informaban que eran sobre 23.000 euros, creo recordar, ou por aí andaba a cantidad que xa se está sufragando para este servicio. Entón, eu penso que é máis necesario facer un replantexamento do servicio en sí. Non nos negamos a aportar ou subvencionar as líneas, pero hai que facer un estudio real das líneas que hai que cubrir, regularidade, o que xa darlle o fomento necesario para que todos as usemos na medida do posible. Por eso, o noso voto vai ser unha abstención. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo de Goberno. Grazas, alcalde. Rianxo en Común é un claro partidario do uso do transporte público e de que este sexa bonificado. Este grupo xa ten solicitado en distintas ocasións a ampliación do servicio para distintos colectivos en diferentes épocas do ano. Actualmente, o Concello de Rianxo oferta de maneira diaria un servicio de autobús municipal xa bonificado que percorre as distintas parroquias do noso municipio. Falamos dunha bonificación que lle supón ás arcas municipais un total de 21.600 euros anuais a día de hoxe. Ben é certo que o servicio é deficitario, pero na medida do posible iremos ampliando e rectificando as liñas de autobús. Aínda así, o servicio de transporte público, recordamos que recentemente, fai nada, foi ampliado xa que se acaban de adxudicar 4 novas licencias de taxi que mellorarán a mobilidade de todos os rianxeiros e rianxeiras.
Tal e como se presentan os acordos, para que o voto de Rianxo en Común sexa favorable, solicitamos ao Partido Socialista cambiar a redacción do punto 2 de establecer un convenio a estudar a posibilidade de establecer un convenio co servicio de taxis para abaratar o custe dos viaxes ao Centro de Saúde de Rianxo, xa que pola falta dos estudos económicos e xurídicos pertinentes, tal e como está redactado, non podemos apoiarlo. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Pois por suposto que aceptamos a emenda. Ao final, a terminología usámosla nun sentido e o sentido da moción non é ese. Estamos totalmente de acordo, así como se manifestaron en comisión informativa de que ao final a proposta iba referida aos colectivos de máis de 65 anos, porque entendíamos que eran os que teñen máis dificultade de mobilidade. Entendemos que é acertada as diferentes propostas que se fixo, non só por o partido do BNG, sino tamén por as aportacións que fixo o Partido Popular e o propio Rianxo en Común, e non temos dificultade en modificalas. Reiteramos que os sentidos das mocións é poñer o foco de atención en un aspecto. Consideramos que estando nunha fase de elaboración dun presuposto que se teñan en conta este tipo de situacións, e por iso se pretende facer. Nos fixemos, cando se redacta a moción, nos fixemos o traballo. Xa sabíamos que estaba bonificada e tamén sabemos que teñen uns ingresos medios anuais en torno a 7.000 euros. Por iso a proposta, ao mellor, o Concello que ten que valorar é que se ese beneficio que ten ou ese ingreso que ten a empresa é suficiente como para que ao mellor o Concello poida xestionar ese servicio ou bonificar ese servicio de forma integral. O servicio, no momento que hai unha aportación económica por parte do Concello, só entendemos que é deficitario, pero tamén é verdad que hai servicios que teñen que selo, e este, para noso entender, é un deles, porque entendemos que é de vital importancia a mobilidade que haxa no noso Concello. Como dato curioso, xa deixamos en comisión informativa, porque facemos alusión a que hai que mellorar o transporte, a que favorecer o desplazamento, e no pleno, nos dámoslo ao pleno o 30 do 11 de 2023, este grupo municipal levou unha moción titulada Moción de Mobilidade Sostible. Non se pudo desenvolver, por o que acabamos a deshora e se levou ao pleno de xaneiro. Curiosamente, as votacións dos diferentes partidos foi que o Partido Socialista votou a favor, Rianxo en Común votou en contra, o PP abstúvose e o Bloque Nacionalista Galego votou en contra. E a xustificación que hoxe nos traedes aquí para explicar un poquinho a moción e alegar e justificar e emendar é exactamente o mismo que se exponía en aquela moción, ampliada, moi ampliada, porque entendemos que temos, o dixemos en aquel momento, que temos que ser ambiciosos e preservar certas situacións no noso Concello. Sin máis, moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quero recordar que os acordos que se propoñían daquela pouco tiñan que ver cos acordos que se propoñen hoxe, e a redacción dos acordos, en última instancia, é o fundamental do que aquí facemos. Outra cousa é a exposición dos motivos, que aí cada un pode recoller o que estima oportuno, pero o que aprobamos é o acordo que se formula. Quero recordar que daquela se instaba ao Goberno a colocar pantallas para o seguimento das líneas de autobuses e cousas así semellantes que tiñan un custo difícil de valorar, incluso me atrevo a dicir que é difícil de executar, intentando a posibilidade de desenvolvelo económicamente. En todo caso, rematado o debate, pasamos á votación da proposta. Votos a favor da proposta coa emenda que se propoñía, Partido Socialista e o Grupo de Goberno, abstencións, o BNG e o Partido Popular. Pasamos ao punto 6 da orde do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista, punto 7, relativa á creación dun pacto local no comercio. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Vou intentar ser un poquinho máis breve, porque esta exposición xa se fixo en forma de rogo no pleno anterior, máis queremos que haxa unha votación ao respecto, por iso se trae en forma de moción.
O comercio local é un elemento de vital importancia para a economía de Rianxo, xerando emprego, dinamizando actividades económicas, contribuindo á identidade e ao tecido social do municipio. Sen embargo, enfróntase a diversos desafíos como a competencia de grandes cadeas ou o impacto da digitalización. Por iso, propoñemos a creación dun pacto local no comercio que promova a colaboración entre o sector público, privado e a comunidade para fortalecer e revitalizar o comercio local. Entre os obxectivos que propoñemos deste pacto local encóntranse impulsar o desenvolvemento económico sostible do municipio a través do fortalecemento do comercio local, fomentar a competitividade e a innovación nos comercios locais, adaptándoos ás novas tendencias de mercado, promover a creación de emprego e retención de talento local no sector comercial, mellorar a experiencia de compra dos consumidores garantindo a calidade do servicio e a diversidade da oferta, potenciar a promoción do comercio local tanto a nivel local como turístico, resaltando a súa identidade e singularidade. Algunhas das accións propostas, crear un grupo de traballo interdisciplinario integrado por representantes dos grupos municipais, asociacións de comerciantes, empresarios, sectores productivos e outros actores relevantes para elaborar un plan estratégico de desenvolvemento do comercio local. Realizar un diagnóstico do estado actual do comercio no municipio, identificando fortalezas, debilidades, oportunidades e ameazas. Establecer medidas de apoio e estímulo para os comercios locais, tales como incentivos, bonificacións fiscais, acceso a financiamento, programas de formación e capacitación e apoio na digitalización das súas operacións. Promover a colaboración entre os comercios locais mediante a creación de redes de cooperación e a organización de eventos e actividades conxuntas. Deseñar e implementar unha estrategia de promoción do comercio local que inclúa campañas de marketing. Como conclusión, a creación dun pacto local no comercio no municipio de Rianxo representa unha oportunidade única para fortalecer e dinamizar o comercio local, contribuindo ao desenvolvemento económico e social. Convidamos a todas as forzas políticas, empresariais e sociais a sumarse a esta iniciativa e traballar xuntos para un futuro próspero e sostible para o noso municipio. Polo tanto, propónse os seguintes acordos, polo que instamos ao Goberno de Rianxo a impulsar a creación do Pacto Local do Comercio de Rianxo, co obxectivo de reforzar os sectores comerciais e a promover o desenvolvemento económico do municipio. Invitar a participar na elaboración deste pacto aos comerciantes, asociacións empresariais e aos representantes dos distintos sectores comerciais, así como a outras entidades públicas e privadas con interese no comercio local. Invitar a participar na elaboración deste pacto aos comerciantes, asociacións empresariais dos distintos sectores de Rianxo. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Desta volta, dado que nos acordos que se propoñen non hai ningún elemento de índole económico nin xurídico, non hai advertencia que facer por parte da Secretaría, pasamos ao debate directamente. Ten a palabra o voceiro do BNG. Como xa dixemos no pleno anterior, para o noso comercio, imagino que para todos os grupos, é algo moi serio. Por lo tanto, imos a apoiar, pero non nos vale tamén presentar unha moción que se aproveitou e metouse como rogo no anterior pleno cando non se deu adiante. Vóvese presentar como moción e días antes vóvese meter unha emenda a esa moción. Non pensemos que hai que ser serios. Hai que tenerlas tamén ben preparadas, sobre todo para unha realidade complexa e delicada como é a situación do comercio e que non só afecta a Rianxo. Todas as localidades están a pasar con diferentes grados por isto, cidades grandes, pequenas e vilas. Polo que compre acertar co que se promove e que non quede nunha mera declaración de intencións para quedar ben e meter palabras estratégicas, como se fai nesta moción. Marketing, DAFOS, intersectorial, multiplicación, etc. Temos problemas concretos. E o Goberno de Rianxo en Común acaba de ver o difícil que é sacar adiante novos negocios en espazos públicos, como é a Plaza de Abastos. Todos vimos que licitouse e o que sucedeu. Por lo tanto, traballar sempre ao do comercio local, pero a facelo con previsión e unha planificación adecuada. Nós consideramos, o noso grupo, traemos a consideración desta corporación, que hai asuntos de preocupación neste momento do sector do comercio, como serían incrementar as partidas orzamentarias a dedicar a apoiar o comercio local.
neste momento que temos obras no Pazo do Martelo, reivindican máis plazas de aparcamento, solucionarlle os problemas que teñen de aparcamento, tanto aí como na Martela como en varios sitios. Tamén lamentamos tamén o que pasou no último pleno, que o Goberno se desentenda do proxecto de digitalización do comercio iniciado pola corporación anterior. Porque hai algo respecto tamén da Bolsa de Alugueiros dos baixos comerciais. Con todas estas consideracións e as dúbidas que nos suscita a seriedade da proposta, tamén recordar e lembrar que hai unha mesa do comercio que non se está convocando. Vamos a apoiar este pacto local, pero xa digo, con todas estas cousas que non vemos normais. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. O tema do comercio é un tema importantísimo. Temos dúas asociacións aquí no Concello que fan moi boas campañas, pero o que sí que notamos en falta é o encabezamento e o liderazgo do Concello en sí, do alcalde da súa corporación, en liderar as ideas e enfocar hacia o Rianxo que queremos, ir da man das asociacións en unións e en camiños conxuntos que favorezcan o desenrolo e a actividade económica, e tamén botamos en falta que administrativamente se dé un pulo e un salto aos trámites administrativos. Hai que ser máis áxiles nos trámites administrativos e impulsar e colaborar ca xente que ten esas ansias de emprender e darlle todas as facilidades posibles, e que a burocracia non sea un impedimento para que a xente teña iniciativas a montar negocios e a emprender, que iso é o dinamismo. Temos que buscar que a administración local sea máis dinámica. Non podemos esperar por permisos de obra aí que están no caixón. Hai que dar pulo a todo eso, e eso é unha tarea que vos afecta e que hai que reestructurar e darlle dinamismo. Buscar as solucións. Se hai que incorporar xente, pois haberá que incorporar xente. Hai que darlle dinámica, axilidade aos trámites administrativos. Estamos de acordo na impulsión e creación do pacto do comercio en Rianxo, e vamos a apoiar esta iniciativa, e esperemos que a corporación lidere este camiño que vai da man das asociacións para que Rianxo avance a pasos así adelantados. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo do Goberno. Grazas, alcalde. Se ben hai cousas das accións propostas que merecen unha reflexión ou non podemos chegar a compartir, podemos dicir que outras xa están en fase de estudo ou mesmo levándose a cabo. Aprobando os orzamentos que pronto debatiremos aquí en sesión plenaria, moi probablemente o comercio local verase reforzado positivamente, cousa que en orzamentos aprobados anteriormente nunca se tivo en conta a partida de comercio. Neste sentido, o diálogo cos diferentes comerciantes e os distintos grupos políticos municipais xa se está dando, o que entendemos que toda acción que permita fortalecer ou mellorar a situación que vive o noso comercio será ben para todos e para todas, e, polo tanto, o carácter do voto de Rianxo en Común é a favor. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo. Gracias, señor alcalde. Bueno, xa que as expuxemos e as defendemos, tamén temos cousas que aportar, porque mencionou en comisión informativa certas cousas que non son serias. A proposta sí que é seria e rigurosa, porque se alguén dos que estamos aquí fixo unha proposta para poñer o foco de atención no comercio local, pois é exactamente a agrupación do Partido Socialista e este grupo municipal. Para todos é importante o comercio, para todos, pero nadie dá o paso ao frente.
Efectivamente, o Concello tiña que estar liderando algo do que reivindicou dos últimos 4 anos. Facía mención o tenente alcalde na Comisión Informativa a que non estaba de acordo en que se bonificara ou se incentivara o comercio. Eso se dixo en Comisión Informativa, que, bueno, que tiña que levar informes, pero que resulta que nos últimos 4 anos anteriores eses informes non lle afectaban cando pedían a bonificación do IBI para os comerciantes ou cando pedían os bancos de locales en aluguer con bonificación para os propietarios ou cando se pedían bonificacións para o comercio ou cando se falaban dos bonos do comercio. Solicitábanse bonos do comercio e agora non hai bonos do comercio. Pedíanlle vostedes ao señor alcalde anterior, ao señor Muiños, de que aplicar os bonos para o comercio local e resulta que agora levamos un ano sin falar de bonos do comercio local. Esa é a realidade. O resto podémoslo poñer e pintar de colores, pero a realidade é que o liderazgo de Rianxo en Común con respecto ao comercio brilla pola súa ausencia. E a proposta nosa é unha proposta seria, rigurosa e estudiada. Non é unha idea vana que nos surge e a traemos, sino é a idea de solventar unha situación que vimos percibindo nos últimos meses, que non hai unha convocatoria da Mesa de Comercio Local. Se lle reclama por activa e por pasiva. É máis, este grupo municipal, no acordo que suscribeu co grupo de goberno, un dos puntos é exactamente ese, instalos a convocar a Mesa de Comercio Local. Esa é a proposta do Partido Socialista. E sí, a nosa proposta está clara, e falaba antes dos presupostos 2024. Esperemos que poidamos cumplir co acordo que temos suscrito e podamos participar como entendemos que hai vontade por ambas partes. E unha das liñas xa se foi comunicada e tamén é vontade do grupo de goberno, hai que dicilo. Queremos dotar de presupuesto dunha partida ás asociacións de comerciantes. Iso é de vital importancia para o seu funcionamento, pero xa tiña que estar feito con anterioridade. E non digan agora que aquí xa estaba gobernando o Partido Socialista, porque é verdade. Bueno, con outras funcións, con outras alternativas. A día de hoxe, o noso grupo municipal quere que os comerciantes de Rianxo teñan unha partida propia para gestionar as súas actividades. E tamén lle pedimos nunha moción que era cambiar o modelo de xestión da Plaza de Abastos. Por que? Porque entendemos que é moi difícil licitar, porque é moi difícil porque absorbe traballo administrativo. Pero se volvemos á hemeroteca, o que votaron vostedes cando foi do mercado municipal foi o Partido Socialista votou a favor de cambiar a xestión a unha xestión indirecta para poder dinamizar un espacio de forma real, non facer un show cooking que lle beneficie ás dúas persoas que foron dar esa charla e non lle repercute de forma beneficiosa aos locales que ali operan. Rianxo en Común se abstuvo. O PP votou a favor e o BNG se abstuvo. Esa é a realidade. O resto podemos pintalo de mil formas, explicalo, poñelo en redes sociais que é fantástico é o comercio local, como me gusta que haxa 12 comercios novos, pero a pregunta que se hai que facer é que fixo o goberno de Rianxo en Común para que iso pasara? Moitas gracias. Moitas grazas. Recollendo a última intervención da voceira do grupo do goberno, o fundamental para ir dando pasos neste sentido é blindar a capacidade de actuación do goberno en materia executiva, e iso fundamentalmente faise dotando efectivamente nos orzamentos os medios suficientes a tal fin. Iso vai ser así nos orzamentos que este grupo de goberno vai a elaborar e vai a presentar a maior brevedade posible. Esa cuestión estará contemplada e ademais é compromiso firme deste grupo de goberno que haxa dotar esa partida dos medios suficientes como para inmediatamente aprobados os orzamentos se poidan a poñer a disposición das asociacións de comerciantes existentes os ditos fondos para que desenvolvan as súas funcións coa solvencia suficiente e cunha garantía de poder manter unha programación anual que consideren oportuna cos fondos que boamente podamos poñer á súa disposición. No pasado nós temos feito propostas diversas neste sentido, pero eran propostas claras e justificadas. De aí a intervención, como se mencionaba antes, do tenente alcalde. Unha cousa é propoñer unha bonificación fiscal e outra cousa é propoñer que bonificación fiscal e en base a que criterios. Son aspectos distintos e esa é unha diferencia sustancial que eu creo que cabe poñer encima da mesa. Cando votamos en contra do modelo de xestión da praza do mercado, votámolo por convencemento e volveríamolo a facer. Non compartimos en absoluto que a plaza sea xestionada
por ninguén que non sea o Consello de Rianxo, porque entendemos que é a mellor maneira de que así sea e non ningunha fórmula indirecta, nin siquiera unha privatización da mesma, por supostísimo, non? E aí estáse levando a cabo, levouse a cabo un proceso de licitación, como xa se comentou no pleno anterior, coas dificultades, incluso tamén coas fortalezas que se detectaron e xa se comunicaron no pleno pasado, e no marco deso fixeronse a cabo actividades diversas que, sinala vostede que non tuveron repercusión para os comercios ou para as persoas que ali traballan. En todo caso, entendo que non lle preguntou a eles. Pero iso é o fundamental e é o que se vai facer, dispoñer duns orzamentos, ou polo menos dispoñer nos orzamentos da partida oportuna para poder ir dando pasos neste sentido. En este sentido, chócame de unha maneira clamorosa que sea o BNG o que propón aumentar a partida do comercio cando, como se sabe, os orzamentos cos que se está traballando son os orzamentos aprobados polo goberno anterior, onde esa disposición de fondos brilla pola súa ausencia, non? Por tanto, o que faremos será ir dando pasos no sentido contrario, pouco a pouco, co rumbo firme, co rumbo claro, e ano a ano ir dispoñendo dos fondos oportunos e con eles das medidas programáticas que fundamentaron o noso programa de goberno. Pasamos á votación da proposta. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é o punto 8º, moción do Grupo Municipal do Partido Socialista, o mar feito tradición, revitalización, identidade marítima en Rianxo. Dan a palabra o voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Intentaremos ser o máis explícitos posibles para ter en conta que poida ser aprobada. Un proxecto político centrado en o mar feito tradición en Rianxo podería ter como objetivo principal impulsar o desenvolvemento económico e cultural da localidade a través da valorización e promoción das súas tradicións marítimas e nos permitiría seguir un proxecto que a día de hoxe está desvirtuado e que remarcaría o interese de Rianxo como vila mariñeira, como vila cultural mariñeira. O mar feito tradición debe ser un proxecto que pretenda promover e preservar as tradicións mariñeiras de Rianxo, un proxecto que busca rescatar e dinamizar prácticas culturais e coñecementos ancestrais relacionados co mar, como a pesca artesanal, a construción de embarcacións tradicionais, as técnicas de navegación, a gastronomía mariñeira, as músicas e bailes populares vinculados ao mar. Os obxectivos deste proxecto: promover a preservación cultural, rescatar, preservar e promover as tradicións mariñeiras de Rianxo, incluindo a pesca artesanal, a defensa da construción naval tradicional, a gastronomía mariñeira e a música folclórica relacionada co mar. Estimular o desenvolvemento económico sostible, impulsar a economía local a través do turismo cultural e mariño, xerando oportunidades de emprego e fomentando a creación de empresas relacionadas coas actividades mariñas. Fomentar a participación da veciñanza, involucrar a comunidade educativa, o tecido asociativo, comercial, industrial, incluindo os pescadores, artesáns, restauradores, artistas, na planificación, execución e promoción do proxecto. Conservar o medio ambiente mariño, promover práctica de pesca sostible e concienciar sobre a importancia de conservar os recursos mariños e o ecosistema costeiro de Rianxo e establecer os mecanismos necesarios para conseguir un saneamento integral da nosa ría. Algunhas das accións propostas: potenciar a aula activa do mar, dotando de novos usos, incluso valorando unha nova ubicación, unha organización de festivais e eventos culturais, unha forma de canalizar as actividades que xa se veñen facendo en Rianxo e dotalas de visibilidade e repercusión en medios e tratar de involucrar os diferentes sectores, realizar festivais anuais dedicados a este aspecto, potenciar as regatas de embarcacións tradicionais, mostras gastronómicas de produtos do mar, concertos de música folclórica e representacións teatrais. Promoción da gastronomía mariña. Impulsar a oferta gastronómica local mediante a creación de rutas gastronómicas que destaquen os pratos típicos da nosa cociña mariña, de Rianxo, así como a organización de talleres de cociña e catas de produtos do mar, potenciar a marca Xova de Rianxo e potenciar o voo de vara de Rianxo. Apoio á formación, ofrecer cursos e talleres de formación en oficios tradicionais relacionados co mar, como a carpintería naval, a pesca artesanal e a elaboración de redes, co fin de preservar e transmitir estes coñecementos a futuras xeracións. Mellora das infraestructuras, investir na mellora da sinalización turística de lugares de interés relacionados coa historia mariña
da zona e potenciar a creación dun paseo marítimo integral na nosa costa, co aproveitamento dos camiños xa existentes que van por ela. Establecer indicadores de seguimento para a avaliación o impacto do proxecto en términos de participación, desenvolvemento económico, conservación do patrimonio cultural e sostibilidade ambiental. Realizar avaliacións periódicas para axustar as accións segundo as necesidades e os resultados obtidos. Este proxecto ten como obxectivo non só preservar as tradicións mariñas de Rianxo, sino tamén revitalizar a identidade cultural da localidade e promover un desenvolvemento económico sostible baseado no respeto e na valoración do entorno mariño. Polo tanto, proponse ao Pleno de Rianxo os seguintes acordos. Impulsar a creación dun comité interdisciplinario integrado por representantes do Concello, sectores locais, asociacións culturais e outros actores relevantes para coordinar e executar accións relacionadas co proxecto O Mar Feito Tradición. Destinar recursos logísticos para a organización de actividades e eventos que promovan as tradicións mariñas, como festivais culturais, feiras gastronómicas, obradoiros de artesanía mariña, entre outros. Establecer convenios de colaboración con institucións educativas e centros de formación para ofrecer programas de educación e capacitación en temas relacionados co mar e as tradicións mariñas, dirixidos tanto á poboación local como aos visitantes interesados en aprender sobre a nosa cultura mariña. Cuarto, promover a participación activa da veciñanza na conservación e revitalización das nosas tradicións mariñas, fomentando a implicación dos veciños e veciñas na organización de actividades e na preservación do patrimonio cultural relacionado co mar. Teremos aquí outra moción donde intentamos de forma directa e indirecta apostar polo comercio de Rianxo. Esa é a realidade que nos ocupa e ese é o cometido que ten este grupo municipal. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a secretaria para facer a advertencia oportuna. Sí, tal e como se fixo en outras mocións, o que se propón aquí nos acordos 2 e 3 tamén entendemos que debería ser tratado como un rogo e non procedería a súa votación pola implicación que podría ter para o Concello, sin axustarse ao procedimento legalmente establecido. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do BNG. O BNG vais a ter por que acaba de mencionar a señora secretaria. A maioría das accións propostas, a maioría se están realizando, festivais culturais se está habendo, feiras gastronómicas se está habendo, obradoiros de artesanía idem, pero, como dixen xa antes, nós non imos apoiar, ou eu, como representante do BNG, unha proposta que nos anule a ejecución como vai ser esta moción. Porque estamos informando a señora secretaria que esta moción é nula. Entón, o noso voto vai ser a abstención. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Con respecto a esta moción, sí que notamos en falta a promoción, o investimento e a unha serie de visitas guiadas, unha serie de actividades que xa temos comentado así informalmente os representantes así políticos, que notamos en falta que en Rianxo temos equipamento de casas museo. Temos parques, temos praias, temos pazos e igrexas, temos sendeiros, estamos emplazados nunha ubicación estratégica na Ría da Arousa. En cambio, non temos convenios con institucións ou colexios que permitan visitas guiadas como se facía antigamente. Antes, aquí en Rianxo, era normal que casi todos os días houbera excursións de colexios de toda Galicia a visitar aquí o casco de Rianxo e a súa promoción. Falta a promoción turística ou falta a promoción náutica. Estamos na Ría da Arousa. Rianxo carece dunhas equipacións náuticas decentes e atraíntes para a xente, para o uso da náutica. Fomentar toda esta serie de actividades.
creemos necesario e indispensable que Rianxo fomente moito máis aínda o vínculo co mar. O vínculo co mar témolo no ADN dos rianxeiros, pero témolo que transmitir afora, a xente que non ten esta posibilidade de disfrutar do mar e darlle a coñecer, e impulsalo cas diversas asociacións empresariais que temos aquí, as asociacións de mariscadores, de bateeiros, que eles tamén están, supoño que están pola labor de promocionar o seu produto, de promocionar a súa actividade e darlle valor. Eso é necesario e debemos fomentar toda unha serie de actividades a encamiñar este progreso, este avance en Rianxo de cara a darlle esa visibilidade máis se cabe pola carga que ten simbólica do mar en Rianxo e iso que representa para nós e ten que representar para o resto de Galicia. Hai que fomentar esta serie de actuacións e vamos a apoiar toda esta proposta. Sí que notamos en falta que a emenda que presenta o PSOE, que no punto 2 sacou destinar recursos económicos para a organización de eventos, feiras e obradoiros. Vale, pois hai que destinar recursos económicos, senón isto non é viable, porque só co plan con solo destinar recursos logísticos non vamos a ningún lado. Hai que ser ambiciosos, como xa te has dito algunha vez, Óscar, e hai que coller este proxecto e darlle o pulo que se merece e o impulso que se merece. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo do Goberno. Grazas, alcalde. Este goberno, a través da Concellería de Patrimonio e Mar, ven traballando nestes meses en moitos dos puntos que se recollen nesta proposta, principalmente no que ten que ver coa análise da situación deste proxecto museístico e cultural tan amplo despois de tanto tempo que se puxo a andar. Ven facendo este traballo, mantendo reunións con distintas entidades e asociacións do sector, doutros lugares de cultura mariñeira, así como buscando os fondos necesarios para avanzar neste camiño e, polo tanto, sen dar máis rodeos, votaremos a favor da proposta. Pedía a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Unha pregunta para a señora secretaria, se nos pode aclarar, e tamén para o voceiro do BNG, porque sempre está, fixo alusión de forma continua que se abstiñan por o contido da moción, e a cuestión é que no pleno de xaneiro, nunha das mocións do BNG referida a Aula CEMIT, un dos acordos decía dispoñer dos recursos existentes ao servicio do futuro CEMIT de Rianxo. Entendo que sea similar ao que nós estamos propoñendo. Sí? Vale, moitas gracias. Ben, por outra banda, o resumen é o que acaba de facer o voceiro do Partido Popular. Ao final, o que se pretende con este proxecto é aglutinar todo o que xa hai, como xa explicamos en comisión informativa, e aparte, nós somos partidarios de dotar e de incrementar e de facilitar que haxa eses novos proxectos, pero, as circunstancias que se dan para poder expoñelo non nos permiten facelo, pois temos que modificar un poquinho o lenguaje nos acordos. Fala o grupo de goberno da aula activa e dos museos. A cuestión é saber se a día de hoxe temos concedido as axudas para o persoal da aula activa e máis do museos, xa que creo que hai un requerimento para completar unha serie de información que a día de hoxe non sabemos se Rianxo vai dispoñer de 19.000 euros para contratar ao persoal da aula activa ou de outros 19.000 euros para contratar ao persoal de museos. E iso sí que sería unha situación, creo que, caótica de cara ao inicio de verán. Nos gustaría, de verdad, que nos explicaran con detalle en que proxectos están traballando, porque de forma continua durante os últimos 8 meses escoitamos xa estamos traballando en eso. Vale, sexa igual de explícito vostede con nós, como nos lo requiere cando facemos as solucións ás bonificacións e incentivos. Vai vostede aplicar a bonificación do IBI aos comerciantes como reclamaba
durante a súa época na oposición? Esa é unha pregunta explícita tamén. A ver se somos capaces de resolvela e así salimos de dudas e nos orientamos un pouquiño con que tipo de situación nos temos que preparar para que as mocións sean consideradas e con que terminología o temos que facer para que sea considerada tamén de forma favorable. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Como os comentaba na intervención da voceira do Grupo do Goberno, eu creo que se ven facendo un traballo no sentido da proposta, que efectivamente sempre é susceptible de ser ampliado, non? Véñense dando, como no pasado, esas visitas guiadas, non sei se diariamente, pero con unha periodicidade continua. Son moitos os colexios de diversos puntos do país que de maneira periódica visitan non só o Museo do Mar, senón tamén o Museo Manuel Antonio, outras instalacións museísticas, non, particularmente o Museo do Mar, esa actividade non só facilita tamén que estas rapaces conosan a cultura mariñeira, incluso veñen chegados de sitios onde é difícil ter relación con ela pola súa localización xeográfica, pero en todo caso é positivo esta actividade, e máis aínda porque, en todo caso, tamén estamos recollendo aos visitantes do día de mañán, non? En relación a outras cousas, se queremos chamar festivais ou eventos e demais, é certo que como todos sabemos, se veñen facendo e tamén se farán, non? Este Consello destina anualmente no entorno de 20.000 euros a organizar 2 eventos de promoción gastronómica no verán, alrededor de 10.000 por cada un deles. Este ano prevese facer o mesmo, ainda coas modificacións que haxe que levar a cabo, pero en todo caso dispoñer tamén deses recursos para garantizar que estes eventos teñan lugar, para promover produtos tan importantes para este Consello como é a xouba e como é o mexillón. E a respecto da cuestión do requerimento que se formulaba, que ten que ver ca posta en disposición destes espacios, non hai problema algún para que este Consello dispoña dos fondos este ano, como se vean dispoñendo en anos anteriores, no que ten que ver cos fondos destinados aos centros museísticos que pon a disposición dos Consellos todos os anos a Diputación da Coruña. Pasamos ás votacións. Votos a favor da proposta. Partido Socialista, Partido Popular e Grupo do Goberno. Abstencións a do BNG. Pasamos ao punto 9 da orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista relativo ao financiamento da Xunta de Galicia do Servizo de Axuda no Fogar. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Procedemos a ler a seguinte moción referida ao financiamento da Xunta de Galicia con respecto ao Servicio de Axuda no Fogar. A Lei 39/2006 do 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia marcou un antes e un despois no sistema de benestar do noso país. Na dita lei establécese que as entidades locais participarán na xestión dos servicios de atención ás persoas en situación de dependencia, de acordo coa normativa das súas respectivas comunidades autónomas e dentro das competencias que a legislación vixente lles atribúe, correspondéndolle ao Estado e ás comunidades autónomas establecer os pertinentes convenios que establecerán o financiamento que corresponda a cada administración e que estes convenios recollerán as achegas do Estado derivadas da garantía do nivel de protección. Polo tanto, a competencia anunciadora do sistema é do Estado e da Xunta de Galicia e os concellos son os que teñen a competencia na prestación do servicio. Pero a realidade é ben distinta. Vemos como o Servicio de Axuda no Fogar, o tan conocido SAF, tense convertido nunha pesada carga económica para os concellos de Galicia. Hai pequenos concellos rurais para os que este servicio xa é o máis oneroso, por enriba mesmo da limpeza viaria e recollida de lixo, algo impensable hai apenas uns anos. A Xunta manifesta reiteradamente que o SAF é o piar fundamental sobre o que descansa o sistema de dependencia en Galicia. A propia conselleira ten declarado, para xustificar a escasa dotación de prazas públicas en residencias, que a idiosincrasia galega propicia que a xente maior prefira permanecer nas súas casas. A Xunta limítase a anunciar autorizacións no número de horas que pode prestar cada concello para posibilitar a entrada de novas persoas no sistema.
e presenta isto como unha resposta ás necesidades. Sen embargo, a máis horas e máis persoas, o desfase económico para os concellos nun servicio que correspondería atender directamente á Consellería de Política Social, incrementándose. E mentre a Xunta mantén controlados os seus custos, toda vez que ten a potestade para regular e manter a conxelación no precio do módulo hora, os gastos municipais dispáranse porque son os concellos os que licitan e axudican un servicio que se encarece ano tras ano, especialmente nos concellos máis rurais e máis avellentados, que casualmente son os que dispoñen de menos recursos económicos. A maiores, a realidade é que nos últimos anos o incremento do IPC e a implantación das medidas de mellora das condicións laborais das persoas traballadoras do sector teñen provocado un aumento máis que considerable do custe de prestación deste servicio, sen que o Goberno autonómico do PP teña feito achega algunha tendente a, dunha vez por todas, cumprir coa súa obriga competencial de financiamento do servicio e a paliar estes elevados custes que están a soportar os concellos e que non lles corresponden. Son os concellos os que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos do prezo hora para poder garantir un servicio de calidade e unhas condicións de traballo dignas do persoal do Servicio de Axuda ao Fogar, incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais, sen ningunha clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Deste xeito, na actualidade, atopámonos con que moitos dos concellos nos que teñen capacidade económica para atender os altos prezos de hora de prestación de servicio. A situación actual é que o custe dunha hora do servicio de axuda ao fogar supón a día de hoxe entre 22 e 24 euros, dos que a Xunta, contando coas achegas económicas que lle fai o Estado para ese servicio, achega 12 euros. Mentres que os concellos e os usuarios achegan o resto, entre 10 e 12 euros, cos seus fondos propios. Isto sumado a que o SAF é un servicio cada vez máis demandado debido ao envellecemento da poboación, produce que os municipios teñan que asumir importantes cargas económicas que se incrementan ano a ano e hipotecan o seu futuro económico. En moitos concellos, o SAF supón xa un de cada 3 euros dos que dispoñen os concellos para gastos correntes. Esta situación vese agravada coa nova legislación estatal que reduce a parte do copagamento que deben asumir os usuarios do Servicio de Axuda ao Fogar para que sexa asumida pola Administración. Unha medida social coa que estamos de acordo, pero o que non podemos aceptar é que este incremento de gasto se volva a repercutir unha vez máis nos concellos. A Xunta é quen ten a competencia e quen debe asumir este incremento de gasto. Se contrapoñemos as achegas da Xunta de Galicia coas do Goberno do Estado, obtemos os seguintes datos. Galicia, a Xunta de Galicia reduce os fondos propios da partida destinada ao SAF no 2023 en 3 millóns de euros. Ano 2022, 50 millóns de euros. Ano 2023, 47 millóns de euros. O Estado, o Goberno de Pedro Sánchez, aumentou no 2023 as achegas do Goberno do Estado en 14 millóns de euros, pasando dos 51 millóns de euros do ano 2022 aos 65 millóns de euros no ano 2023. E incluso recibiu importantes fondos estatais específicos para axilizar as listas de espera por parte do Plan de Choque de la Dependencia do Goberno de España. En resumo, mentras o Goberno de España aumenta os recursos destinados ao SAF para Galicia, o Goberno da Xunta de Galicia reduce os fondos autonómicos para esta partida. É claro que a Xunta de Galicia é quen lle corresponde financiar esta competencia, polo que corresponde demandar á Xunta a que incremente a súa achega, aliviando a economía dos concellos, que son os que realmente están a padecer a pasividade do Goberno autonómico do PP. Recordando unha vez máis que os verdadeiros perxudicados desta falla de acción da comunidade autónoma son as persoas destinatarias da prestación deste servicio, as persoas dependentes. Cabe recordar a maiores que o Fondo de Cooperación Local da Xunta leva unha década conxelado, o que sumado a unha asunción por parte dos concellos no financiamento das competencias impropias está a facer perigar a sustentabilidade económica dos servicios públicos no futuro. Por lo tanto, estamos no momento de solucionar o grave problema de infrafinanciamento do SAF e poñerse de lado dos concellos, polo que dende o Grupo Municipal do PSDG no Concello de Rianxo propoñemos a adopción dos seguintes acordos. O Pleno da Corporación do Concello de Rianxo insta á Xunta de Galicia a asumir o custo derivado da reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10/2023 do 28 de decembro de medidas fiscais e administrativas que a día de hoxe asumen os concellos de Galicia. Aumentar o financiamento autonómico do Servicio de Axuda ao Fogar para que os concellos non teñan que asumir o financiamento e poidan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento de custos.
dotar dos medios e recursos humanos e materiais aos equipos de valoración de dependencia para reducir as listas de agarda, exercer as súas funcións de mediadora nas negociacións entre a empresa e os axentes sociais para tratar de que se alcance un acordo do convenio colectivo do sector. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do BNG. O Grupo Municipal do BNG vai apoiar, mas lembrar que esta sería unha boa ocasión, xa que temos unha moción aprobada para estudiar a municipalización do servicio, e cumpriría tamén incluíla. O financiamento correcto para realizar este estudio pendente que pode levarnos a decidir que facer con este servicio. Non interesa tanto polémica de que anda máis, se a Xunta ou se o Estado, senón que dían o necesario para cubrir este servicio garantido por lei e competencias. Non obstante, a parte destas consideracións, como dixo, o Grupo Municipal do BNG vai apoiar. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Con respecto a esta moción, no punto 1 e no punto 2 non vemos mal encaminhado. Asumir o custo derivado da reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10/2023 do 28 de decembro de medidas fiscais e administrativas que a día de hoxe asumen os concellos de Galicia e aumentar o financiamento autonómico do Servicio de Axuda ao Fogar para que os concellos non teñan que asumir o financiamento e podan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento dos custos. Vemos favorable que os concellos non teñen que asumir esta carga que a día de hoxe soportan, pero tamén si é certo que si tanto lle importa a Galicia o PSOE, pois deberán demandarlle ao goberno do señor Sánchez o cumprimento da súa obriga de cofinanciar o 50% de atención de dependencia tal e como establece a normativa e que non está facendo. Vostedes deberán saber que para poder prestar un servicio público como o SAF é preciso contar cos fondos necesarios e vostedes non están aportando eses fondos. Porque vostede achaca que no ano 2022 a Xunta minorou en 50 millóns de euros as cantidades destinadas ao SAF. Vale, pois Galicia a día de hoxe aporta o 70% do custo de atención de dependencia frente ao 30% do Estado. O sea, a nós botanos en cara que no ano 2022 baixamos 50 millóns e o Goberno Central deixa de ingresar, Galicia deixa de ingresar do Goberno Central 150 millóns de euros anuais. Con esos 150 millóns de euros anuais non teríamos que baixar os presupostos do SAF, incrementaríamos. O sea que aplíquense un pouquiño o conto. Financiamos o 70% do custe deste servicio, que é competencia municipal, tal como establece a Lei de Servicios Sociais de Galicia no seu artigo número 11. No ano 2024, o Goberno incrementa o orzamento dedicado á dependencia, que ascende neste ano a 652 millóns de euros, case 5 veces máis que no 2009. O sea, apostamos polos servicios sociais. E tamén lle vou dar un dato. No ano 2021, o Goberno galego negociou coa FEGAN, a Federación Galega de Municipios e Provincias, o aumento do financiamento autonómico. En base a este acordo, a cuantía que achega a Xunta a este servicio subiu un 24% nesa legislatura, pasando dos 9 euros no ano 2020 aos 12 euros actuais do 2023. A FEGAN e a Xunta acordaron que no ano 2021 e no ano 2022 a chega fose de 11 euros hora, e así se fixo. Por eso consideramos que a Xunta ten que apoiar, está apoiando, non escapa desa labor, pero o Goberno Central tamén debe apoiar na medida que lle exixe a lei. Por eso, en este punto, en esta moción, vamos a ir en contra.
salvo que se modifique, hai un apartado. Queremos que se reclame tamén ao Goberno Central o seu deber de financiar o copago. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo do Goberno. Grazas, alcalde. O Servicio de Axuda no Fogar é un servicio de carácter público que consiste en ofrecer a atención domiciliaria a aquelas persoas que, coa valoración técnica correspondente, presenten dificultades para desenvolverse con autonomía no seu día a día. Diferencianse a día de hoxe dúas modalidades: libre concorrencia, programa financiado pola Diputación da Coruña, e a modalidade de dependencia, servicio que se ofrece desde a Xunta de Galicia. Actualmente, na modalidade de dependencia, o Concello de Rianxo ten recoñecidas polo Sistema de Autonomía Personal e Atención á Dependencia 4.650 horas mensuais, o que supón un total de 55.848 horas anuais. O prezo no noso Concello por hora en días laborais é de 16,86 euros a hora, mentres que en domingos e festivos é de 19,35 euros a hora, polo que o custo total do servizo ascende a 957.899,28 euros anuais. E o reparto faise da seguinte maneira: entre a Comunidade Autónoma e o Ministerio, a través do Plan Concertado, asumen 670.176 euros, o copagamento das persoas usuarias que desenvolven, que asumen cos seus propios bolsillos é de 109.313,02 euros, mentres que o Concello de Rianxo asume un total de 178.410,26 euros. Dado que os concellos cada vez temos que asumir máis servicios e os custos derivados destes, xa que as administracións pertinentes non fan cargo dos seus propios servicios, o voto de Rianxo en Común a esta proposta é a favor. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Non é unha lucha de quen lle corresponde a solución. Está claro que a competencia é da Xunta de Galicia e o que reclamaba antes o voceiro do Partido Popular, non vamos a aceptar esa emenda como condición de voto. A situación que se dá é que o Estado aporta unha serie de unha cantidad para o servicio de axuda ao fogar e quen xestiona ese importe é a Xunta de Galicia. Quen aporta os 12 euros non é a Xunta de Galicia. En ese importe xa vai a parte do Estado. O que ten que saber ou preguntar é que porcentaje lle está aportando a Xunta de Galicia e que porcentaje está aportando o Estado. Xa lle dixo, o 70 ou 30. Ten a palabra Partido Socialista. máis alá desa situación, o que tratamos de manifestar con esta exposición é que o último que ten que sufrir ese tipo de situación son as persoas dependentes, as familias e, en segunda instancia, os concellos, que xa temos os servicios como están, a situación económica xa é a que é, e isto que fai é dilapidar un pouquiño calquera tipo de situación que quixera plantexar concellos como de Rianxo, por exemplo. E queremos poñer tamén o foco de atención, e que non se falou aquí tamén, do convenio das traballadoras, que é un dos puntos importantes que reclamaba o acordo. Falouse por activa e por pasiva durante a precampaña e en meses anteriores do servicio de axuda ao fogar, e parece que agora que está todo ben, que todo funciona e que todo está correcto. Xa non vemos que haxa esa crispación que se transmiteu en aquel momento, e a pregunta é clara ao respecto. Vai o Goberno de Rianxo en Común a municipalizar o servicio do XAF? Moitas gracias. Ben, moitas grazas. Está pendente facer o estudo, como recordaba o Grupo Municipal do BNG a respecto desa cuestión. Recollendo a intervención da voceira do Grupo do Goberno e recordando esa cifra, non? O Concello de Rianxo a día de hoxe aporta 178.410 euros a este servicio, non? E antes saía na exposición de motivos a comparación co gastos que fan outros concellos en outros servicios. Este gasto é superior ao que fai o Concello de Rianxo anualmente no mantemento de
de vías municipais ou é moi superior ao que fai o Concello de Rianxo en limpeza viaria, que son 122.000 euros anuais. Non? Estes dous servicios que acabo de citar sí que son competencia municipal, o anterior, o que ten que ver co servicio de axuda no fogar, non é unha competencia municipal, aínda así é un dos servicios onde máis gastamos anualmente. Non? E se as administracións competentes na materia sufragaran de maneira suficiente este servicio, pois fíxense, o Concello de Rianxo dispoñería de case 180.000 euros anuais para facer moitas das actuacións que ao largo do día de hoxe saliron neste pleno, calquera das mocións que antes se comentaron ou incluso calquera das mocións que se van comentar a posteriori. Sin embargo, non dispoñemos deses fondos para levar a cabo esas actuacións de mantemento tan demandadas, de posta en valor de certas cuestións, de incluso visitas guiadas, porque hai que destinalo a sufragar competencias impropias. E, ademais, non é nada novo, vémolo falando de maneira reiterada durante esta legislatura, fixémolo na legislatura pasada, a FEGAM durante esta legislatura e durante a legislatura pasada ven poñendo foco nesta cuestión dunha maneira fundamental, porque efectivamente os concellos son os que máis sufren dende o punto de vista orzamentario esta situación, asumir as competencias impropias e ter que sufragar dunha maneira moi importante os gastos que non lle corresponden, cando as administracións que sí que teñen os fondos e que además teñen as competencias miran para outro lado. E non nos axudan neste servicio nin nos axudan noutros. Recentemente o presidente Rueda saía a anunciar, despois dun Consello da Xunta, o denominado Plan de Investimentos para Equipamentos Sociais, nos que se poñía encima da mesa actuacións de construción, de mellora, etc., de equipamentos destinados a persoas maiores, 24 equipamentos en todo o país, ningún deles en Rianxo, a pesar de que a necesidade de equipamento é de sobra conhecida pola dita administración e ademais dispóñense dos terreos, dispóñense da construción, fixose un esforzo moi importante con esa finalidade e púxoselle en bandexa para que simplemente destinara os mínimos recursos oportunos para poder avanzar nesa materia. Unha vez máis, miraron para outro lado nesta cuestión, como tantas outras que teñen que ver con servicios sociais e que teñen que ver con dependencia. Nós o que imos facer, como non podía ser de outra maneira, aínda reclamando esa compensación económica e aínda reclamando que cada un se faga cargo das súas competencias e seguir garantizando o servicio nas mellores condicións posibles para os usuarios e para as traballadoras. Pasamos á votación da proposta. Votos a favor da mesma. Certo, habría primeiro que ratificar a inclusión, por tanto, votamos primeiro a ratificación e despois o acordo. Votos a favor da ratificación, unanimidade. Votos agora a favor da proposta. O Grupo de Goberno, BNG, Partido Socialista. Abstencións. Votos en contra, os do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, punto 10º, moción do Grupo Municipal Popular relativo ao estado das fontes do Parque de Galicia. Ten a palabra o voceiro do grupo para expoñer a proposta. Moitas gracias. Coa advertencia primeiro da secretaria. Sí, que entendemos unha vez máis que debería ser formulado como rogo e non procederá a súa votación. Ten agora si a palabra voceiro. Moitas gracias. Sí, estou despistado. Votamos a... Bueno, podes poñer primeiro, votamos a ratificación. Como queira... Votamos a ratificación. Votos a favor da ratificación. Unanimidade. Proceda. Vale. O Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo, conforme ao previsto no Regulamento Organizativo, trae a pleno a seguinte moción. Polo estado de abandono e compromiso electoral, o Grupo do Partido Popular de Rianxo propón levar esta moción polo estado de abandono, inutilización e falla de promoción desta instalación. Ante as diversas queixas cidadás recibidas por esta agrupación, do estado en que se atopan as fontes do Parque Galicia, queremos trasladar esta queixa para buscar unha solución. Dende que estas fontes foron deseñadas
executadas e postas a disposición do Xuntamento foron moi escasas as veces que estiveron funcionando. Ben é certo que neso día estes chorros de auga e luz causaron admiración, pero a falta de uso levou ao seu deterioro e tras varias reformas e modificacións seguen sen estar operativas ao 100%. Xa pensando de cara ao verán, para o engalamento do pobo e disfrute dos veciños, creemos que é interesante e urxente o seu acondicionamento e posta en marcha total dunhas instalacións que xa temos. Por todo o exposto, trasladamos a pleno a adopción destas medidas. Punto 1. Que se proceda ao estudio para o acondicionamento destas instalacións. E punto 2. Poñer as fontes ornamentais a funcionar e, se se considera oportuno, establecer un horario e regulamento do seu uso e actividade. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Eu, como xa fixen ca mocións do PSOE, seguimos debatir unha moción que vai ser nula pola secretaria, abstereime. Que se proceda ao estudo para o conocimiento destas instalacións. Pareceme ben que se proceda. Sabemos que o canal ten unhas perde agua e cada vez que se intentou encher tiña unha cantidad moi elevada de pérdida de agua. Entón, habría que modificalo, amañalo, pero iso tendría que ir orzamentado. Entón, eu vou ser fiel comigo mismo e co que penso, eu votaría a favor, pero por o tema este de exixir que facelo xa, é dicir, que se poña a funcionar sin un estudio do custo, sin un estudio de que capítulo se vai quitar o orzamento, e que o aprobemos, e despois a señora secretaria nos diga que é nulo de dereito, abstereime. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos parece unha proposta, a verdad, que interesante, porque ao final, bueno, podía repercutir de forma positiva en que viñera xente a Rianxo como atractivo turístico, pero tamén o contrapoñemos un pouquiño co que lle demandamos, ademais, ao goberno cando, bueno, no ano 2023, ala por agosto, cando lle dixemos que, bueno, que había que controlar un pouquiño o uso de agua nas fontes ornamentais, co cual nos invita a ser un poquinho cautos na proposta, porque sí que nos parece interesante, pero facelo na situación que está actualmente, pois, eu entendo que sea en vano, porque, bueno, non cumpliría a función que se plantexa, porque, bueno, por as deficiencias que ten. Sí que me parece unha proposta a futuro de intentar solventar todas esas deficiencias para poñela en funcionamento, non como medida a corto plazo para facelo xa con vistas a que repercute de forma inmediata xa a nivel turístico, o cual a nosa proposta de voto vai ser a abstención. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo do Goberno. Gracias, señor alcalde. Bueno, con respecto a esta proposta de reparación de fontes, o ano pasado fixemos unha proba de estanquedade na cal se detectou que o cauce, o río, tiña unhas pérdidas cando o nivel era alto, pero despois, unha vez que baixaba o nivel, a estanquedade era bastante boa e aguantaba un nivel bastante decente. O problema viña na estanquedade das pirámides, onde, bueno, o que se chama as pirámides, aí sí que perde bastante auga, aí sí que ten falta dunha reparación. Nós, ainda así, pedimos 2 orzamentos avaliando 2 posibilidades. Unha que sería reparar todos os chorros, cantos hai, todas as luces, incluso a luz que rodeaba o cauce, e tal, esa reparación iría a unha cantidade de 32.500 máis IVA, ou sea, un total de 39.325 euros, ao que lle habría que sumar as obras que teria que facer o Departamento de Obras para garantir a estanquedade na zona das pirámides. A outra opción que barallamos sería a que botara auga ao chorro vertical das pirámides, eliminar o resto de chorros, que a auga circulara polo cauce e
e no fondo a bomba volver a bombear a auga cara aos chorros. Aí tamén habría que sumar, saliría o presupuesto en 11.400 euros, máis IBE, que serían 3.794 euros, e habría que sumar o que o Departamento de Obras fixera ca estanqueidade da pirámide, máis pintar o cauce de azul. Entón, con isto, pensamos que damos por xanzado o primeiro punto, no que se nos pedía un informe, procede ao estudio de condicionamento destas instalacións. Con respecto ao segundo, nós consideramos amañala, pero inclinarnos máis pola segunda opción que pola primeira. Pola opción de reparar solo o que é a zona da pirámide que as luces, e que o cauce corra auga desde o fondo, bombear outra vez cara ao principio. Entón, se aceptamos a reparar esa opción, o noso voto sería favorable. Pasamos a votación da proposta. Votos... Si se quere intervir. Sí. O tema económico é redundante e é necesario para facer calquera cousa, calquera actividade. E este parque xa leva deteriorado moitísimos anos. Se vamos a pretender seguir outros tantos anos sin meterlle mano, pois mal asunto. Para iso non fagamos nada. O derribamos, alisamos todo e por lo menos non estercolero ali de basura. Hai que tomar medidas e as medidas levan para ellas un desembolso económico. Non digo que se faga xa, se se pode facer xa, mellor, pero hai que prever as actuacións. E se temos un canal desenrolado, pois o ideal sería ter todo, non facelo por cachos. Está no vosso criterio o desempeño e o arranxo desta instalación. Depende de vos se o queredes facer ou non. Nos propoñemos que sería ben para Rianxo ter uns parques decentes. Se non queredes acometer, xa é función vosa, é voso goberno. Entonces, nós creemos que sería necesaria unha intervención a valorar por vos as partidas, a disposición e a forma de facelo. Pero hai que facer algo, ou arrexalo ou desfacelo. Non podemos estar así ano tras ano en esta situación. Moitas gracias. Como comentou o conselleiro, además do ramo, se pediron esas valoracións foi precisamente porque a intención é acometer as actuacións, verase cal é a máis axeitada e cal pode dar solución aos problemas detectados. Foi o que expuxo, foi o que eu creo que quedou claro. O que é doado, volvendo ao que falábamos anteriormente, é vir aquí de maneira mensual e sinalar o que hai que facer e que hai que poñer empeño económico e moita vontade por resolver os problemas, e a súa vez, cando se hai que instar a quen corresponde a que alivie a carga económica que ten que aliviar este Consello, mirar para outro lado. Eso tamén é bastante doado. Non ten a palabra. Pero non estamos mirando para outro lado. Non, discrepo nese punto. Non ten a palabra. Pero discrepo. Non ten a palabra. Creo recordar, vou mirar, pero creo recordar que o voto contrario á proposta anterior materializouse cando se trata de instar a Xunta a que no que ten que ver con servizos que non nos corresponden actúe e libere a presión tan brutal que lle supón aos consellos asumir servizos impropios. Neste caso falamos no Consello de Rianxo de 180.000 euros. Hai peros, sempre hai posicionamentos tibios, cando é de exixir. Estou no meu turno de palabra, pero que está mentindo. Non está dicindo a verdade, con. Estou no turno de intervención, non ten a palabra. Entón, agora, cando toca señalar que este goberno ten que actuar e ten que facer cousas, eu entendo perfectamente, estivemos non fai moito na oposición, é unha labor, pero tamén hai que ser consecuente cando corresponde tamén, aínda que sea do mesmo color, ser igual de contundente que se é cando se fala deste goberno, falar dos outros, independentemente do signo que teñan. Eu creo que eso tamén é defender os intereses de Rianxo. Entón, é importante tamén esa cuestión e ver onde queremos poñer o foco. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor da proposta. Rianxo Común, Partido Popular, abstencións, Partido Socialista e BNG. A seguinte é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular, estado das entradas peonís ao Colexio Ana María Diages
de asados. Votamos a urxencia de novo. Votos a favor da ratificación. Unanimidade. Intervén a secretaria. Sí, unha vez máis, en esta moción que se plantexa, un dos apartados do acordo, o terceiro, execución dun plan de acción de subsanación de desperfectos, nova dotación de elementos, pode supoñer compromisos económicos para o Concello e entenderíamos que non debería procederse a súa votación, senón únicamente ser tratado como error. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos dar lectura á moción. Por seguridade, hixiene, limpieza, saúde, accesibilidade, peticións da AMPA, responsabilidade e compromiso electoral na mellora das entradas peonís do Colexio Ana María Diego de Asados. O Grupo do Partido Popular de Rianxo propón levar esta moción para levar a cabo unha serie de melloras que solucionen os problemas antes sinalados. Na entrada principal ao recinto do colexio atópanse a escasa distancia da marquesina, así como da entrada, unha serie de contenedores nos que son depositados dende plásticos, cartóns ata residuos orgánicos que poden producir unha falla de salubridade e cheiros por onde teñen que pasar a diario mestres, pais e alumnos do colexio. Consideramos que unha avaliación da zona que se describe podría axudar a que esta serie de contenedores sexan cambiados de ubicación a unha zona próxima. Espazo hai máis que sobra, que se evite o descrito no párrafo anterior. Unha vez trasladados, pódese adecentar a zona de entrada e de espera dos nenos. Ten o colexio tamén unha entrada lateral na pista que vai á revolta, que é aproveitada polos pais para cando fai mal tempo acercar os coches e que poidan baixar os alumnos cerca da estrada á pista polideportiva e así entrar por ela ao colexio, permitindo que esta pequena distancia se faga rápido e se eviten así molladuras que terían que soportar os rapaces durante o horario escolar. O problema é que neses días o tráfico é intenso e as esperas retrasan a entrada e a solución queda escasa polos atascos, pola espera ou pola descarga dos nenos lexos da porta que se indica. Para darlle unha utilidade correcta a esta entrada, teríamos que ao menos dúas opcións das que solicitamos a avaliación para chegarnos a unha solución técnica. Primeiro, dispoñer dunha dirección única de entrada por onde o colexio e saída pola revolta, ao menos nas datas e horarios escolares para que se permita a fluidez no tráfico e as paradas sexan de pouca duración. Segundo, preparar o asfaltado do vial para aproveitar a súa anchura total e así poder seguir circulación nos dous sentidos. Por todo exposto, e ante a relevancia desta cuestión de salubridade, instamos ao Goberno da Corporación Municipal a adopción destas medidas. Primeiro, solicitar informe técnico para levar a cabo os traballos que se sinalan, cambio de contenedores a outro emplazamento, adecentamento da zona da marquesina e da porta de entrada de peóns, aparcadoiro de bicis, accesibilidade para cadeira de rodas, valoración da colocación das sinais de dirección prohibidas e sinalización de datas e horarios para facilitar a entrada lateral. Segundo, remisión dese informe ao resto da corporación. E terceiro, executar un plan de acción de subsanación de desperfectos, nova dotación de elementos, instando ao Goberno Municipal a valoración de partida económica para execución durante o ano 2024. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nesta moción, como as anteriores, nós podemos apoiar o informe técnico, podemos apoiar, estamos de acordo, pero temos que ser consecuentes, outra vez, repito, eu podía vir aquí entralle para diante, pero son consecuente, debatir unha moción que vai ser considerada nula pola señora secretaria, pois debatímola, está ben, dase lectura, lémola, está ben, pero a min, consecuente comigo mismo, eu teño que absterme. Xa digo, estou de acordo con que se faga un informe técnico que terán que facer a Policía Local, que son os encargados dos emplazamentos de vanillas señales, dos contenedores, da carga que hai
onde poden os rapaces baixar, subir, todo isto ten que facelo ese informe a Policía Local, que é a que ten ese menester. Pero se vamos a aprobar só para darlle lectura a unha moción que a señora secretaria vai dicir que é nula de dereito, pois tiña que estarme, non queda máis remedio. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Unha puntualización, porque antes a verdad que non nos quedou claro se a emenda que propuxo o concelleiro do seu grupo foi incluída dentro da moción que se aprobou con respecto ao tema das fontes. Había unha proposta que se lle fixo para emendar, non sabemos se foi considerado. Non era emenda, era exposición de dúas posibilidades. Vale. Sí. Bueno, con respecto ao que o que acaba de explicar o voceiro do Partido Popular, decirlle tamén ao señor alcalde que esa xustificación na que vostede lle achaca que cando se insta a unha administración somos moi favorables, pois eso se pode dar perfectamente no sentido contrario. Cando estamos instando tanto a Xunta como ao Estado, o grupo de goberno é favorable, pero cando esta corporación trata de que o Concello faga algún tipo de actuación, pois vemos que ou se abstén ou voten en contra ou xa estamos traballando en eso. Co cual, a justificación pode ir nos dous sentidos e non é xusta que se faga sola nunha dirección. Con respecto á situación que se dá na moción que plantexa, nós estamos totalmente de acordo no que se expón, porque era unha das reivindicacións que tamén había nas AMPAs e que se trasladou ao equipo directivo. Todo o que sea a mellora dos accesos aos colexios, creo que é importante cumplila. É importante o proceso de comunicación, como nos pasou esta semana aos pais e as nais que accedemos ao Brea Segade e tuvamos que dar volta, porque xa indo co tempo xusto, nos encontramos que ese aviso de comunicación de carretera cortada ou a xente que baixaba mesmo de Ourille, que non foi avisada, entendemos que todo o que supoña a mellora da accesibilidade aos centros educativos, benvido sea. E para máis, se ainda por encima é consecuente co traballo dos equipos directivos e cas AMPAs, mellor que mellor. Puntualizar, porque non podemos deixar pasar a situación que estamos vendo agora, onde se vota de forma con abstención en base a uns criterios que comenta a señora secretaria. Na legislatura anterior, o alcalde anterior permitiu de forma continua o debate de mocións que iban referidas a modificacións presupuestarias. Non é xusto, non é de recibo que o mesmo partido agora non queira exercer o seu dereito de voto e alega de forma continua que ten ese reparo por parte da secretaria. O que se facía antes e se lle reclamaba ao grupo de goberno cando era oposición, facémosle exactamente o mismo agora ao grupo de oposición cando era goberno. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do grupo de goberno. Gracias, señor alcalde. Ali na Ana María Diéguez está previstas unhas actuacións que ha faltado da pista que sae pola revolta, pero vamos facer en tempo onde non haxa escola, porque queremos aproveitar para dotar de saneamento o colexio e ten que ir ali a un pozo que vai por esa pista. As obras, se todo sale ben, temos previstas empezalas o 24 de xuño, aínda que ese día tamén empeza o campamento, aí vai haber menos afluencia de xente. Entón, pensamos que esa é a mellor opción. Tamén temos pensado, unha vez que estamos ali, actuar sobre as aceras e, por suposto, facelas máis accesibles. Con respecto aos emplazamentos dos contenedores, unha vez falado que a empresa que actualmente leva o servicio non pon ningún pero en cambialos, en buscar outra ubicación. Tamén con respecto á dirección única, unha vez estea faltado a pista esa, a Policía fará o seu informe valorando se procede a facer dirección única ou non. E nada, con isto, o noso voto vai ser favorable.
Moitas grazas. Pasamos entón ao turno das votacións. Votos a favor da proposta. Partido Socialista, Reacción Común, Partido Popular, abstencións, a do BNG. Pasamos xa ao último punto da orden do día, que como sempre é o relativo aos rogos preguntas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Preguntas. Cando se vai trasladar a proposta de orzamento despois do pacto co Partido Socialista? Dirixiuse o Concello á Deputación Provincial para avanzar na licitación da senda peonil de Tanatorio a Barraca. Un histórico desde hai 9 meses ou 10 meses. Marcasiña, Sete Fojas. 9 meses. Preguntarei, ten previsto neste 2024 poñer os cristales da Marquesiña? Mantemento da Casa da República. Chegaron os queixas de que hai grifos que non funcionan, varios elementos que non están funcionando. Farola do polígono. Retirouse. Que se pensa facer? Vaise poñer outra vez ou... Seguimos agardando por informe do aforo enerxético que nos quedaron en enviarnos. Cruz de Isorna do Costado. No último pleno dixéramos que había recollido unha señora. Queríamos saber se xa está en instalacións municipais e se xa teñen previsto volvelo ao seu sitio original, é dicir, reparalo. Este tiña unha pregunta, pero bueno, cambio para o rogo. Rogos. Cambio para o rogo porque... Rogos. Perdón, quedame unha pregunta. Teñen algún informe das propostas que barallan ou barallan un informe para o mercado municipal despois dunha convocatoria máis sin ocupar os postos? Vamos co Rogos. Rogaríamolle ou pregaríalle ao Concello convocar unha comisión para estudiar o regulamento das viviendas sociais dos mestres. Unha comisión para estudiar as xestións que se están realizando co PEXON, tanto pola Xunta como con outros organismos. Gustaríamos que desde o Concello se trasladara á Xunta a falta de médicos do Centro de Saúde, así como a creación dun PAD de tarde. Gostaríamos tamén convocar unha comisión para analizar os afaltados que se van a cometer este ano, así como a súa prioridade. Este último pregunta, pero vou facer como un rogo, porque eu non comparto o que fixeron ustedes noutras legislaturas. Entonces, o señor presidente da corporación sacaba fotos da Beirarrúas, por exemplo, do Araño, dicindo así está o noso rural. Neste intre, esas Beirarrúas están o mesmo. Usted outro día, a unha pregunta dun voceiro, dixo que correspondía á Xunta ou lle correspondía á Deputación. E que, ao final, acabarías limpando o Concello. Pero ustedes sacaban fotos tanto no seu perfil, polo que me din, porque eu sigo estando bloqueado, como a maioría de veciños de Rianxo, veciñas, pero tampouco me interesa, como no seu perfil de Rianxo en Común. Sacaban continuamente, así está, a ver as ruas do Araño, así está o noso rural. Cando usted sabía que esas ruas pertenecían á Deputación. Eu non llevo a ser como usted, ni sacar fotos, que non é o meu estilo, ni nada disto. Eu vou dicir e pregarlle que insista ante a Xunta e que insista ante a Deputación para que o Concello non teña que depender da Brigada de Obras para volver a limpalo. Porque neste momento, penso que o Concello de Obras é consciente, están no Araño onde quitaba as fotos, están peor que antes. Nada máis.
Moitas grazas, tomamos nota dos rojos. Non hai previsión de informe do mercado a respecto desa situación. Non é certo que non se ocupara ou non se ocupou na medida do que contábamos. En todo caso, vaise volver a sacar a licitación como xa se anunciou para que se poidera corrixir cando menos ese caso e quizás incluso outros, non? Comentábamos, eu creo que comentábamos outro día, o que ten que ver ca Cruz do Costado, o que está en trámite, conoso vostede ben, facer algo semellante ao que se fixo co cruceiro de San Xoán. Entón, bueno, é un trámite que leva un certo tempo, pero que nos próximos días quedará resolto, así como espero a traer de volta ese outro do que facía mención e poder facer non a instalación no seu sitio, pero en todo caso algún outro tipo de entrega do mismo. Tomo nota tamén do que ten que ver co mandamento da Casa República. O outro día estuvamos ali, fixose ali unha serie de actos e é certo que hai cousas que acometer. Tomo nota do informe para tamén facilitalo. A farola do polígono prevese cambiala do sitio a respecto de onde estaba para facilitar a salida de camións. Entón, por eso se demora ese trámite, pero farase desa maneira, instalándose noutro punto. Está en marcha tamén a reposición da marquesina, xa se encargou, entón será cuestión de días que se repoña. Respecto da senda peonil na zona da Barraca, houve unha primeira apertura dos trámites de expropiación e quedou pendente dunha segunda cita, da cal ainda non hai data proposta, pero agardo que sea a maior brevedade e a partir de aí supoño que se poderá avanzar, máxime cando a Diputación xa destinou os fondos con esa finalidade. Os orzamentos vanse abordar nas próximas semanas e tamén se facilitará aos grupos para que con tempo suficiente poidan reflexionar a respecto do mismo, facer incluso as achegas que estimen oportunas, etcétera, etcétera. Creo que non deixo nada, pasamos ao Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Primeiro uns rogos. Debido aos acontecementos recentes da caída dunha veciña no paseo penil de Punta Fincheira a Quenxo, rogamos que se insta a Administración competente, Costas do Estado, a acondicionar e sinalizar correctamente este paso peonil que é tan utilizado pola veciñanza e que se atopa nun abandono total. E outro rogo que temos é na pista de Lustres, ten o firme deteriorado, co perigo que iso supón. Ademais, esta pista ten falta de limpeza polos arroz. Rogamos o seu arranxo na medida do posible. O tema dos asfaltados sí que é bastante reiterativo en todo o Concello. A ver se se pode facer algo este ano. En outubro, o 16, presentamos por rexistro unha moción da seguridade da balaustrada do campo da Riba. Propoñíamos unha revisión con informe técnico competente do estado actual da balaustrada do campo da Riba, tanto que dá cara a Praza de Castelao como que dá cara á piscina municipal. E instábamos á corporación que, unha vez emitido o informe, a sanear estas deficiencias no menor tempo e con maior dilixencia posible. Creo que dende outubro ata agora temos algún informe deso, non? Outra moción que se presentou en novembro, un mes despois, falla de alumeado e seguridade nos pasos de peóns. Solicitábase que se proceda a un estudio, análisis da situación e seguridade dos diferentes pasos de peóns do pobo de Rianxo e de forma prioritaria en aqueles que se atopan nas proximidades dos colexios, pabellóns deportivos, parques e centros de saúde. Tamén se pedía que do devandito informe se extroxeran as conclusións necesarias para na medida posible solventar estes problemas. Seguimos sin resposta. E despois tamén, no mes de novembro, tamén trouxemos aquí unha moción polo estado lamentable dos parques infantís do Concello. Tamén solicitamos un informe técnico dos parques infantís
co inventariado dos elementos que hai, e solicitamos eso, ter o informe no primeiro trimestre do 2024. Xaneiro, febreiro, marzo. Xa pasou o primeiro trimestre do 2024. Pedíamos esa remisión dese informe a toda a corporación, non recibimos nada. Non sei, Óscar, se recibeu, que agora é colega. Non. Bueno. Depois, pedíamos a execución dun plan de subsanación dos desperfectos, según ese informe. Entonces, a ver se temos resposta deso. Depois temos unhas preguntas de para cuándo? Para cuándo a reposición da plaqueta rota diante do Axuntamento? Para cando a sustitución da tapa de rexistro da T? Está ali, xa leva meses, creo, xa ali unhas vallas ali colocadas, que penso que a repoñer a tapa non debe ser un prexuicio económico para o Concello. Para cuándo? Torniquetas do tellado do parque dali da Ribeira, a marquesina aquela que hai ali. Levan 2 ou 3 torniquetas, deben levar ali xa medio ano, xa forman parte do patrimonio cultural, son un ben de interés cultural de Rianxo. Para cando se repara eso? A Casa dos Mestres, para cando? Coméntase polo pobo que xa hai xente empadronada ali. É certo eso? As farolas de entrada a Rianxo, algunhas teñen risco de caída e a iluminación é defectuosa. Vaise facer algo? Comentárase nas preeleccións, creo que viñera aquí a pleno en a anterior corporación, unha playa para mascotas. Analizouse algo eso? Hai intención de facer algo? Como está a situación? Con respecto aos parques infantiles, na Marquesa coméntanos que se retirou o parque infantil da Marquesa, que se retirou todo o que había ali. Bueno, depois xa veremos o informe ese que está aí. Falta un espello na pista da Atalaya a Lustres, debaixo do ponte da autovía. Para cuándo? Unha cousa importante. A acera que está na Martela, diante do centro de saúde, siguen rotas, está en mal estado. Constame que esta semana quedou ali unha persona. Para cando? Xa levamos 7 meses de goberno, falta a primeira baldosa ali reposta. En Ourolo, coméntanos que faltan unhas farolas, unhas rexillas aí da pista está en mal estado, a limpeza das cunetas falta, hai fincas que se enchen de agua así cando chove. Entonces, a pregunta é se fixo algo ao respecto, porque sí que me consta que se vos notificou por parte dos usuarios estas deficiencias. Teño aquí algunha máis, vamos a ver. Agora que ven o verán, bueno, pues sería interesante facer un lavado de cara a moitas cousas, pero bueno, hai que dar valor aos lavadoiros e fontes do Concello, na medida posible, intentar meterle mano a eso. Temos queixas raíz do lavadoiro de Pousada. Vaise facer algo por aí nesa zona. Os bancos de madeira dos xardíns da Ribeira necesitan unha pintura e os de pedra un lavado a presión, como mínimo. Tamén se vai facer algo aí ao respecto. E despois un dato e unha pregunta. O ratio europeo para a policía local recomendan 0,76 policías por cada 1000 habitantes, polo que en Rianxo farían falta casi 10 policías locais.
Están próximas as xubilacións un policía local cada ano nos anos 25, 28, 29 e 30. Tense iso previsto nos plans do equipo de goberno de implementar máis plazas de policía local. E con respecto a temas culturais, a Casa de Rafael Dieste, en que estado se atopa actualmente? Vaise prever facer algo aí? E os remos da Manuela, si se van a repoñer, se van a poñer en bo estado? Moitas gracias. Tomo nota das cuestións máis formuladas en relación a mantementos ou pequenas reparacións e máis alá de pronosticar cando estarán resoltas, tomase nota das mesmas e irase cometendo a maior brevidade. Vou tratar de responder a algunhas das cousas que me dou tempo a ir tomando notas. Ao respecto dos informes, verei en que estado está algúns deles, estáse traballando nos mismos. Creo que o conselleiro tiña intención hoxe mesmo de facer entrega do que ten que ver con parques e tamén de cuestións que teñen que ver con ese uso das praias por parte de mascotas. Por tanto, dou por contestadas esas preguntas, en tanto que isto se vai a ir vendo aí. Comentaba o tema da Casa dos Mestres, tamén saía antes por parte do outro grupo. A Casa dos Mestres, está aínda pendente dunha fase, que é a fase de dotar de mobiliario, e depois tamén dotar dos regulamentos oportunos, etcétera. Incluso pequenas obras que quedaron pendentes de facer, incluso nos ocos dos ascensores, etcétera, incluso novas obras que haberá que cometer por distintos actos vandálicos que se teñen producido de día e demais. Entón, con todo iso, con franqueza non auguro unha resolución da cuestión nos próximos, de maneira inmediata. Haberá que ir dando os pasos a esa finalidade. Nas próximas semanas sacarás a licitación o suministro dos mobles, e a partir de aí haberá que ir dando os outros pasos. Un inciso, constalle a inscripción no rexistro de empadronamento nesas? Preguntarei, non faltaría, pero bueno. Outra cosa parecida pasa que a Casa do Rafael Dieste fixose unha actuación, dotouse unha serie de elementos, faltan outros por dotar, e verá que ir dando os pasos, e despois, a unha última instancia, quizás dotala de personal, en última instancia, pero tamén, como no caso anterior, auguro que non é cuestión inmediata resolver isto, non? E con respecto ás plazas de policía local, supoño que conoce, é unha cousa ademais que foi obra do Partido Popular en Madrid, que é a taxa de reposición que impide que calquera administración local incremente o persoal a vontade, senón que prácticamente o único que se pode ir cubrindo é aquelas mesmas prazas que se van jubilando ou que se perden, non? Entón, dentro desas circunstancias, trataremos de, cando menos, ir repoñendo as prazas dos efectivos que marchen, e con dificultad se poderá abordar outro escenario, en tanto que sigamos así de limitados nese sentido, non? E tomo nota das outras cousas que se comentaban. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Agora que somos amigos, se lle parece ben, pode meter ao voceiro do Grupo Popular no noso grupo de WhatsApp de amigos da corporación, que creo que está ansioso por facelo. Vou facer un pequeno inciso. Os rogos e preguntas forman parte da sesión. A sesión non rematou e agora non é de cachondeo, por tanto... Pode tomar con humor, non? Non temos que ser aquí serios. Sí, porque é curioso que se utilice eso de agora somos amigos cando temos un acordo, e durante o pleno fomos manifestando a nosa opinión de forma libre, e queremos destacar que realmente quen cambiou o seu sentido de voto foi o voceiro do Partido Popular. Entendemos que queira ser amigo, a este ritmo é colega, dentro de 3 meses será amigo. Igual me bloquea. Ben,
Dito isto, e creo que é un tema máis que zanjado, procedemos á lectura das preguntas e dos rogos. Con respecto á primeira pregunta, vendo a situación que nos expoñen na evolución presupuestaria de Rianxo e vendo a dinámica de gastos deste goberno e a escasa planificación, a contención de gasto, máis aquelo que de repetir que non hai cartos, como vai a cometer ese pago que o Concello de Rianxo ten pendente ca xestora actual do servicio de abastecemento, xa que nun dos informes que vimos de intervención había retidos un gasto previsto de 250.000 euros. A segunda pregunta é, dada a información que vemos na documentación que se nos presenta para este pleno, percibimos que a pesar das sentenzas judiciais que houve recentemente con respecto á admisión de personal, sigue facendo situacións contractuais que nun futuro poden volver a comprometer a situación económica do Concello, e a pregunta é que posicionamento ten ao respecto o grupo de goberno. A terceira pregunta é, por non sei cantos plenos consecutivos, vai o Concello de Rianxo a destinar fondos para a axuda do CRA de Rianxo? Os veciños de Leire Brión están recollendo firmas para mellorar a seguridade porque ven que periga un poquinho as súas pertenencias e xenera inseguridade. Que accións propón o Concello de Rianxo para solventar esta situación? Que accións está facendo o Concello de Rianxo para disuadir o trapicheo en zonas cercanas a centros educativos, parques infantiles e zonas de ocio e de acceso de familias? Non nos vale aquí a resposta de que recentemente se ha publicado un incauto no Instituto. Queremos cales son as accións concretas que o Concello de Rianxo está facendo para evitar o trapicheo en zonas de acceso a familias. A pregunta número 5 é, vostedes están limpando as carreteras da Diputación sin ser competencia municipal, e en cambio, cando facemos alusión a que se limpe unha carretera de titularidade autonómica, máis correctamente un tramo de 100 metros en Taragoña e un tramo de 100 metros no Araño, porque dificulta a vida das persoas, vostedes fan alusión a que iso é competencia da administración correspondente, do titular da carretera. Entón, por que vostedes, a pregunta é, por que vostedes limpan as carreteras que lle corresponde á Diputación e por que vostedes non limpan as carreteras que lle corresponde a nivel autonómico? Pregunta 6. Na mesma liña. Facemos limpezas de viais. Propuxemos unha moción ao inicio desta legislatura para intentar corrixir certas situacións e alixerar o gasto da limpeza das carreteras de titularidade municipal. O Concello de Rianxo a día de hoxe está limpando fincas privadas, e a diferencia do que se facía antes ao que se facía ahora é, antes limpaban 1,20 metro e ahora limpan 1,50 metro, pero a erva vai salir exactamente igual ao lado da carretera, e están vostedes limpando fincas privadas. E se o fan, por que non fan o mesmo co que fan cas franxas secundarias? Digan vostedes que lle mandan unhas cartas a esa xente para que limpen a súa finca. Non nos vale que nos digas que non, porque algunha desas fincas son de familiares e son fincas de titularidade privada, non son municipales. Co cual, os que vivimos no rural vemos como se limpan as... Está insinuando que se limpan fincas familiares con medios municipales, non é certo? Sí. Non é certo. Bueno, só hai que mira, invito, xa que vai por as aldeas moitas veces, invito a que vai vostede por as aldeas, colla o catastro e mire quen é o titular das fincas nas que está desbrozado. Vamos a ver, está vostede acusándome a min de limpar con medios municipais fincas de familiares? Estou dicindo que o Concello de Rianxo está destinando os recursos, como fixo sempre, a destinar fincas, a limpar fincas que son de xente privada e que están ao lado das carreteras. Non é certo. Entendo Eso é rotundamente falso, e se ten algunha prova para acreditar o contrario, invito a que o faga. Da súa familia, non, home. Non sei que está entendendo o que estamos intentando transmitir, e a pregunta vai referida a ese sentido. Claro, a referida... A pregunta
clara, contundente, te diga, limpouse tal finca, tal sitio, explique por qué. Que non é esa, a pregunta non é esa. Pois non sempre dudas que non veñen ao caso. Eu non sembrei ninguna dúda. Eu estou intentando formular unha pregunta e estou poñendo o antecedente do que vostedes están facendo. É dicir, nese plan de villeiros, nese plan de limpeza que vostedes propoñen, hai unha serie de actuacións que se están levando a cabo, como xa manifestamos en redes sociais, como é a limpeza de todas as beirarrúas ou a limpeza dos camiños secundarios das aldeas, de todo no municipio, de todo o concello, pois moitas desa limpeza que vostedes están facendo estáse vertendo nas cunetas que xa limparon. Entón, a pregunta é: hai un plan de vieiros que lle permita ao Concello de Rianxo aforrar en recursos municipais? Todo o resto que vostede pudo entender sobra en esta pregunta. Non hai unha intención de señalar nin de nada. Facemos unha referencia á limpeza xeral do Concello. Home, eu entendí outra cousa. Ten a palabra o... Eu creo que estaba claro. Pregunta número 7. Vai destinar o Concello de Rianxo 27.000 euros a reformar a escola unitaria de Buía? E empezamos cos rogos. Rogamos poñan solución á situación que os veciños e veciñas da Burata que están a pasar por non dispoñer de ningún tipo de medio para o abastecemento de auga. Non dispoñen de traída veciñal, nin teñen sistema de abastecemento do Ulla. Unha cuestión que xa se plantexou aquí, creo que en agosto ou en setembro, nos informaban que era por un período de X meses e vemos que, bueno, pues, como a todo, que vai ao ritmo que vai e vemos que a solución está sin darse e a prioridade para este goberno é outra. Creo que van 5 plenos consecutivos. Rogamos polo 5º pleno consecutivo que pasa no Centro Cultural de Taragoña. Publicación de Rianxo en Común no verán que facemos unha obra e o digo porque antes vostedes facía alusión ao señor concelleiro de obras de que se iba a facer unha obra no verán no Colexio da Aldea Ana María Diéguez para entorpecer o menos posible na función educativa e resulta que na Escola de Cruceiro en Taragoña a día de hoxe non está a accesibilidade feita, a rampa non está feita e o ascensor está, non sabemos se o hai ou non hai, pero que non funciona. Eso despois de un ano. Entón, a pregunta é: que pasa no Centro Cultural de Taragoña? Terceiro rogo, por favor, poñan en funcionamento as luces da Ribeira. A este ritmo o aforro non van ser 300, van a ser 400.000 euros no informe que estamos á espera de que se nos poida dar. O fin de semana hai xente en Rianxo que frecuenta esa zona, os que usamos cas familias ese espacio, bueno, pues vemos que con dificultad os rapaces que corren por ali, bueno, pues que poidan tropezar, que poidan caer, que poidan chocar en algunha desas baldosas ou que poidan chocar con algún dos conos que ora marca que hai unha situación problemática en Rianxo. O cuarto rogo. Rogamos inicien vostedes de forma proactiva o cumplimento do acordo que suscribimos. Rogamos que inicien vostedes de forma proactiva o cumplimento do acordo que suscribimos. Hai cuestións relativas a ese acordo que teñen data fin e vemos que esas cuestións non se están resolvendo. É verdade que tuvemos reunións en canto ao presuposto, mas vemos tamén que as manifestacións que fai o señor alcalde ou que fixo o señor concelleiro de obras en este caso nos invitan a pensar que os presupuestos van a ter pouca repercusión na nosa agrupación, co cual nos transmite certa incertidumbre. Mañán temos unha reunión, como tiñemos previsto, se poñerán algunhas cuestións encima da mesa, pero vemos con incertidumbre certas cuestións dese acordo e non queremos ser mal pensados. Quinto rogo, solicitamos o informe sobre o aforro enerxético que manifestou o Concello, non sei se por terceira, cuarta, quinta ou sexta vez. Cando vostedes propoñen e saben os datos, de forma real os dan. Porque a exposición que fixo antes o concelleiro de obras é dunha persona que sí que tratou o proxecto, sí que ten claro o que ten que facer e dou datos concretos, non dixo datos aproximados. Esa é a diferencia entre ter un traballo feito ou ter unha estimación feita. Co cual, por favor, denos vostedes os datos reais.
Rogo número 6. Solucionen o alcantarillado que está na costiña da igrexa xunto ao Furancho, xa que os veciños se queixan de que aparecen ratas e xenera problemas de salubridade. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Tomas nota dos rojos. Na escola no Centro Cultural de Tarragoña, como xa dixo no pleno pasado, está habendo as actividades ca normalidade habitual, está habendo o taller de memoria, está acollendo actividades de outra índole, incluso recentemente acolleu un contacontos para familias. Hai unha serie de melloras aínda pendentes por facer. Estou eu contestando as preguntas. Hai unha serie de melloras aínda por facer que trataremos de abordar con cargo ás subvencións que están solicitadas. Está pendente activar o ascensor, está todo en marcha, falta autorización de industria para poder poñelo en funcionamento, todo o demais está tal cual estaba previsto. A obra fíxose cando correspondía, dado que atrasala suporía poñer en risco a subvención, dado que tiña unha fecha de tope a ejecución da mesma. Preguntaba se este goberno vai gastar 27.000 euros en reformar a escola unitaria de Buía. A resposta é que non. Preguntaba, por outro lado, se hai un plan de vieiros. Neste caso a resposta é que sí, estás actuando en base a él nestes últimos días a medida que o tempo foi permitindo. Non vou entrar no que se dixo, ainda que se dixo. Preguntábase tamén se limpara... No, eso sí que non. Non se dixo, non se fixo alusión a nivel personal en ningún momento. A interpretación que pueda facer ou que queira facer o señor alcalde ao respecto é libre, pero non poña na miña boca que eu fixen alusións personais, porque en ningún momento, e dos que estamos aquí na corporación, creo que os 15, bueno, os 17 que estamos, entendemos dunha forma. Non hai ninguna repercusión persoal e o que se fai alusión é o uso da función pública, dos recursos que o Concello ten para poder xestionar o plan de vieiros e o destina a limpar os camiños, os lindeiros, cando esta agrupación, este grupo municipal, lle manifestou un plan para evitalo. Ese é o fin. Todo o resto que vostede queira antepoñer, presupoñer ou entender ou dar a ver, non vai con nós. O plan de mantemento de viais que se está ejecutando é o diseñado por este grupo de goberno, é o que se está executando con éxito, ademais. Non se limpan tampouco carreteras da Diputación, tampouco non é iso correcto. Preguntábase pola cuestión que ten que ver cunha serie de problemas de seguridade cidadá na zona de Leiro e de Brión. Fixos un traballo moi importante e coordinado entre os distintos forzas e corpos de seguridade do Estado, nomeadamente a Policía Local e a Guardia Civil. Un traballo coordinado que, de feito, resultou exitoso con actuacións pertinentes que tuveron tamén o seu desenvolvemento judicial, e a partir de aí xa non hai maneira de intervir. Os tribunais actúan como estiman oportuno, e máximo respeto nese sentido. O que fixo este goberno para, na medida do posible, conter calquera situación que se pudera dar foi aumentar a presencia policial na zona con presencia efectiva nas dúas quendas que nesta altura se dan, na quenda de mañá e na quenda de tarde, e derivando a quenda de noite a Guardia Civil con esa actuación conxunta da que falaba. E isto vense mantendo tamén nestes últimos días, se manter ese tempo que faga falta. Foi, ademais, comunicada, por suposto, esta situación á subdelegación do Goberno, e hai prevista que se materialice unha xunta de seguridade local para, entre outras cousas, tamén abordar esta situación. Ese mesmo criterio é o que se segue nos centros escolares. A presencia da Policía Local nas inmediacións do mismo é efectiva e diaria, e cando hai algún tipo de problema actúase en consecuencia. Se non lle sirve que faga alusión a que se fixo unha actuación policial que acabou na detención dunha persoa por estar vendendo sustancias ilegais no ámbito dun colexio,
pois, eso que quere que lle diga. Esa é a prova efectiva de que o traballo se está desenvolvendo e que se está desenvolvendo ben, e ademais que remate desa maneira tamén é un aviso a navegantes, non? Facía unha pregunta relativa a fondos para o CRA que non acabei de entender moi ben, pero en todo caso a contestación é esta. O Consello colabora co CRA de Rianxo en múltiples cuestións, que igual que colabora en outros colexios, coa salvedade de que o nivel de involucración do Consello coas instalacións que usa o CRA é distinta que a que utilizan outros colexios, porque non é a mesma, o ámbito competencial non é o mesmo en canto a eses edificios, non? Ademais, cando o CRA, neste sentido, que se pideu, xa o dixo no pleno anterior, foi colaboración para tratar de poñer en funcionamento un novo servicio, dado que non dispoñían dos fondos oportunos, o que se estimou pertinente foi botar ese cabo e prestar esa axuda para tratar de desenvolverlo, non? E falábase do pago respecto da xestora da auga. Como sabe, hai cousas que se poden asumir, hai cousas que non. Hai xestoras que solicitan unha serie de cousas e se poden acometer, hai xestoras que solicitan outras, e polo volume do importe é máis difícil acometelo no mesmo período. En todo caso, a relación coa xestora é fluida e o diálogo é continuo, tamén para abordar este tipo de cuestións que se irán abordando coa disposición absoluta e coa mellor vontade para que non xere ningún conflito que poida repercutir na calidade do servicio. E dito o cal, dado que non hai xa ninguén no público para preguntar, damos por rematada a sesión.